Aí está a miña cadela que quere comezar a nova tempada do Bar Celeste. Son Antón García Fernández, fálovos dende Jackson, no estado de Tennessee, nos Estados Unidos de América. Perdoade estes 15, máis ou menos, minutos de retraso no comezo do programa. Estaba eu na estrada voltando da universidade para casa, despois dunha xuntanza que rematou sendo ben longa, pero xa estamos aquí para comezar con este directo de previa unha nova tempada do Bar Celeste. Oitava tempada xa, e ademais unha tempada moi, pero que moi importante, porque xa sabedes que é a Eurotempada do Eurocelta de Claudio Giralde. Decimos falar hoxe de como vemos esa tempada, de que pensamos, tamén do mercado de fichaxes, de moitas cousas diferentes. Se queredes, deixade comentarios no chat e iremos respondendo algunhas preguntas, matizacións, etcétera, etcétera. E, bueno, en Vigo, a moitos kilómetros de distancia de aquí do estado de Tennessee, está o meu amigo cofundador do Bar Celeste, Fernando Rodríguez Estévez. Fernando, que tal? ¿Qué tal, Antón? Un auténtico placer volver a verte y escucharte después de ese minibar que hicimos recientemente en Barcelos. Es un placer volver con un programa realmente 100%, un programa completo, con mucho tiempo por delante, para analizar una pretemporada que ha acabado mejor de lo que había empezado. Me ha gustado mucho más la sensación del último partido que la de los primeros. Luego hablaremos de más detalles. Sí, eu sempre digo que os partidos de pretempada son adestramentos televisados, non? Aqueles que son televisados, claro, pero, bueno, é importante tamén saber como vai evolucionando o equipo, porque nuns días, este domingo, xa temos o primeiro partido en Balaídos fronte ao Xetafe. E, por desgracia para el, non en Galiza, pero en Madrid, con moita calor, polo que semellan, que en Galiza tamén hai unha vaga de calor, polo que escoito. Temos a Martín, benvido unha vez máis, unha tempada máis ao Bar Celeste. Boas, graciñas, Antón. Hola, Fer, que tal? ¿Qué tal? Nada, sí, o que dicías, tío, os madrileños tiran para Galicia, pero eu quedome aquí, por algunha razón. Nada, como comentaba Fer, boas sensacións do equipo nos últimos amigables, sobre todo neste último, xa se van mirando automatismos, bo nivel de algúns xogadores que algúns son novos, outros xa os tiñamos a pasada tempada. Pero, bueno, aquí estamos para comentar todo, que non son poucas cousas. Pois sí, hai bastante que comentar de cara a ese partido que chega nuns días e con fichaxes, movimentos do mercado importantes neste verán. E tamén en Galiza temos o noso amigo, compañeiro e celtista de pro, profesor titular de Filoloxía Inglesa na Universidade de Vigo, Jorge Luis Bueno. Benvido, Jorge, welcome. Que tal? Como andades? Encantado de voltar, de comezar esta nova tempada do Bar. E nada, como decides, sí, comparto as vosas sensacións iniciais, sobre todo a que mencionabades dos amigables, ¿no? Que tamén penso que son moitos deles entrenos a porta aberta, entrenos retransmitidos, pero sí é verdade que eu tamén, como dicía Miguel contado hace pouco, notei no último partido, sobre todo do Wolverhampton, certos automatismos, ¿no? Que foi a palabra que emplegaches, cousas que xa se empezan a ver memorizadas e que realmente, bueno, deixou, penso que foi o partido que mellores sensacións deixou. Bueno, podemos falar tanto del como de como vemos o que pasou, ¿no? Antes do inicio do verán, comentábamos, ¿no? Que había cousas que tiñan que pasar para que non se repetisen errores do pasado. Penso que podemos comentar varias desas cousas que aconteceron nestes meses que, bueno, porque eu ainda estou no Ecuador das miñas vacacións, pero a sensación futbolística é que prácticamente entre o remate da Liga, o europeo feminino, os amigables que foron moitísimos e case todos retransmitidos, a sensación que ten é que non deixou de estar pendente do balón, do campo todo o tempo e das moitísimas noticias que non son noticias, que están... Eu estou xa bastante farto do periodismo deportivo deste país, pero bueno, realmente penso que podemos comezar con bo pé.
E despois que digan, Jorge, que os profesores temos demasiadas vacacións, non? Ti realmente tes as que tes e xa está. Sí, sí, levo exactamente, estamos a 14, pues 14 días de vacacións. 14 días de vacacións. Eu levo un pouco máis, aquí sí que é certo que temos un pouquiño máis, pero bueno. Finalmente temos como convidado a este programa especial, este programa de previa, directo de previa do Bar Celeste da tempada 2025 e 2026, a alguén que coñecedes ben, tanto polo Bar Celeste como tamén por as redes sociais, polo programa do señor Pablo, aquí tamén en YouTube. Mario Seijas, unha tempada máis, grazas por estar aquí, benvido ao Bar Celeste. Boa tarde, nada, é un placer como sempre estar aquí. Creo que esta tempada temos moitas cousas a favor porque a maioría dos xogadores que temos pois xa empezan a pretempada sabendo o que quere Claudio e a maioría deles, o sea, xa non hai que andar preparando certos xogadores porque incluso o Manu que sube pois, ou Miguel Román xa teñen os automatismos pillados e cousas, simplemente era pois, poñeros un pouquiño a tono, volver a reencontrarse co sistema de Claudio e nada, o Radu tampouco é que teña que pillar moitos conceptos tácticos e bueno, aí Brian pois, vai ser o único que igual teña que aprender certas cousiñas, pero bueno, encantado porque creo que xa se está vendo máis ou menos o fútbol que quere propoñer Claudio, o partido contra os Wolves empeza a reflexar xa cousiñas positivas e creo que vamos a empezar ben ou esa é a miña sensación, así que moi ilusionado. Bueno, non é evidentemente prato de gusto ter que comentar isto, pero este verán trouxo unha verdadeira traxedia persoal para Mario e realmente para todo o celtismo e para todo o deportivismo tamén, que foi o falecemento da irmá de Mario, Paula. Bueno, non quero falar moito tempo disto, pero que sí quero facer dende aquí pois enviar todos os ánimos a ti, Mario, e a toda a túa familia e a todas as persoas que coñecían e tiveron relación con Paula, e este programa especial de previa do Bar Celeste, sen dúbida, estará adicado á memoria de Paula Seijas. Moitísimas grazas no meu nome e no nome da miña familia, cabe decir que en todo momento nos sentimos moi arroupados, que é algo do que realmente non hai moito que falar, o sea, unha desgracia, pasa, e agora pois, non queda outra que superalo pouco a pouco e como se poida, e bueno, que a verdade é que era unha deportivista moi intensa, o mismo que eu co celtismo, e bueno, voume levar todas esas riñas e puteos que tiñemos na casa, esas cousas bonitas, e nada, para adiante, non queda outra. Pues mi máis sentido pésame que non tenía ni idea, Mario. Un fuerte abrazo. Nada, moitas grazas. Unha aperta. Pois este programa adicado a Paula Seijas, seguidora de pro do Deportivo da Coruña, e en Vigo está tamén o poeta celtista con un número moi baixo, xa non sei que número é este ano, pero é un número baixo, vigués distinguido, gañador de premios de literatura por todos lados, meu pai tamén, e ademais Antonio García Teijeiro, que xa se une dende o centro de Vigo a este programa. Pois non hoxe, pero onte foi o seu aniversario, así que feliz cumpleanos, Antonio García Teijeiro, benvido ao Bar Celeste. Hola, que tal? Unha aperta moi forte para todos, encantado de estar aquí, unha fonda aperta, Mario, por esa perda, en fin, tan triste, unha aperta moi forte. E nada, que como vedes, estou aquí coa camiseta do Celta, é dicir que unha das dúas que merquei, eu sempre as compro de rebaixas, claro, non me gasto ese dinheiro, podería, pero para min eso me parece un auténtico atraco, e entón, pois eu me comprei dúas camisetas para ir a Balaídos, unha para levar a Europa e esta, bueno, para cando, por exemplo, para domingo, ¿no? Que vai bo tempo, se pode ir andando, etcétera, etcétera. Nada, que estou moi contento de estar aquí con vos e nada, ao que pase.
Pois o que pase está por determinarse, pero hoxe imos falar precisamente do que nos pensamos, das nosas ideas de como van as cousas antes de que comece a tempada, porque realmente quedan un par de días en Vigo. Xogará o Celta este domingo fronte ao Xetafe e a miña primeira pregunta en xeral e despois de ver as incorporacións, as saídas, etcétera, unha valoración rápida do que vai de mercado de fichaxes do Celta neste verán, porque ainda non rematou, comezará a Liga e o mercado, como sabemos, non remata ata finais deste mes de agosto, pero ata o de agora, estamos en directo o día 14 de agosto de 2025. Como valorades brevemente, rapidamente, así, para comezar, o que leva o Celta feito neste mercado de fichaxes? Bueno, eu non sinto que o equipo estea reforzado, sinceramente. Creo que temos un equipo similar ao do ano pasado e creo que para 3 competicións o equipo, para min, non está suficientemente completo. Fichaxes se fixeron o de Radu, fíxose o de Jutgla, e que máis? Fichaxes. Brian Zaragoza. E, bueno, Brian, vale. Entón, Ilais e Borja. Unha cousa, bueno, si, fichaxes sí, pero imos falar de reforzo. De reforzo a mí non me vale que me vendan a Ilais ni que me vendan a Borja Iglesias. Eso xa estaban ano pasado e, bueno, son fichaxes, vale, están agora son nosos, pero realmente non son. Radu, unha incógnita, dende logo, non se parece en nada ao que prometeu Marco Garcés cando rematou o curso. Un porteiro alto que dominase a área, que se ven cos pés, que eses balóns colgados, etcétera, que dominase a área. Parece que non vai ser así. Hai que darlle o beneficio da dúbida, pero vai parar o que vai por dentro, se está debaixo dos paus e tal. Pero fora, non o sei. Beneficio da dúbida, por lo menos tranquilidade ninguna. Brian Zaragoza me parece que co tempo pode ser o mellor fichaxe e Jutgla ten que poñerse a ton porque o vexo moi despistado. Aínda que é un xogador que supoño que irá evolucionando, non? Hai que pensar. Pero fora disto, a portería outra vez con Iván Villar, el fenómeno ese que xogou non sei que partidos do Celta e que o fixo ben, un petardo absoluto, con todo o respeto do mundo. Menos mal que con todo el respeto. Petardo con respeto, Antonio. Bueno, es un petardo. A mí es un petardo. Futbolísticamente falando, es un petardo. ¿Qué quieres que te diga? Yo sé que tienes máis responsable e tienes máis respetuoso, pero eu chamo petardo e punto, con todo o cariño do mundo. Dito isto, a verdade é que eu nin frío nin calor. Sinto. Non estou especialmente ilusionado e teño medo a tempada e só confío nunha persoa. Creo que a única persoa na que se pode confiar hoxe en día é en Claudio Giraldez. Estou con el a morte, porque está claro que toca o mellora e, sinceramente, confío nel. Pero, polo demais, a planificación da directiva, un 0. Bueno, respostas a ideas, porque Antonio penso que deixou clara a súa opinión. Cal é a dos demais? Arrinca duro, Sí. É duro, pero bueno. Es que xa me dirás. En fin. Sí, eu dou argumentos, non estou falando por falar, dou argumentos. Bueno, vamos a ver os argumentos dos demais para falar das súas ideas. Eso, para que eu me poña. Son un chisqueño máis positivo que Antonio, creo, pero sí que é verdade que saque da 11, pero bueno, o mercado comezou daquela maneira coa venda de Fer, que creo que Martín, perdona, isto solo a golpe de 14 de agosto. Isto pode cambiar de aquí ao final de Claro, faltan un par de semanas ainda. Perdón. Xa comeza coas lerias do límite salarial e tal, quedará por ver, seguro que acometemos algunha operación máis, pero o pescado xa está medio vendido, digamos. Pode que traian outro porteiro ou un extremo dereito, como se comentaba, pero tampouco creo que incorporemos moito xogador. Eu sí que estou bastante conforme cos xogadores que trouxemos, creo
Parece ser, deslízase que son as opcións preferidas por Claudio, sobre todo evidente no caso de Borja, que hai un feeling moi grande aí, pero bueno, tal como dis, Silex e Borja xa estaba un ano pasado. Hubo que pagar por ambos, sí, pero non son reforzos. exactamente, non é como algo diferencial respecto a pasada tempada. Brian ven para ser o xogador que leve o teito do equipo, pero non poido xogar máis de 30 minutos o último amistoso, porque imaginamos que non está ainda a ese nivel físico. El mismo dixo en rolda de prensa. Polo resto, bueno, Jude Law, que dis, xa non viña co cartel de gran finalizador, parece que o seu forte está máis noutras áreas, niso haberá que velo, pero eu sí que estou bastante conforme con o mercado, sinceramente. Temos as fichas completas xa, creo, o sea, a día 14 haberá que dar saída antes de que entren máis xogadores, pero o que diste, Claudio fai ouro, e se lle trouxeron opcións que quería el, menos na portería, o cal dubido un pouquiño, aínda que estaban deslizándose nomes como de Iñaki Peña, bueno, Tenas, etcétera. Eu creo que outro vendrá. Eu sí que son optimista, pero queda por ver como comezamos a tempada, claro, que é importante. Optimista porque non nos queda outra, penso tamén, non? Hombre, claro. O principio desa forma, pero, a ver, eu penso que expectativas poden ser boas, pero a min quédame a sensación esta de que voltamos de novo a unha sensación de equipo cara ao futuro, equipo cara a ver como se desenvolven nuns meses, a ver como se responde isto. E penso que, claro, que reforzos poucos, aínda que, bueno, evidentemente, o que nos falta por saber realmente é o de sempre. Que tiñemos o noso dispor para gastar, que non o sabemos todavía a día de hoxe, como se executou como se executou, pero onde había que tirar o resto, que todos estábamos de acordo, que era no reforzo especialmente delicado da portería, penso que eso aínda queda por facer. Creo que tamén é pronto para xulgar un pouco como se vai desenvolver Radu, pero penso que non é o perfil que todos tiñamos na mente de un portero necesario para abordar as competicións que temos por diante. E non somente iso, temos, pois eso, opcións de reemplazo para outras competicións que en algúns casos pois poden xerar certas dúbidas. Eu penso que o pero máis importante que lle podemos poner ao que inicia a tempada é ese, ¿no? Que o único reforzo que era imprescindible que fose dun salto de calidade non se deu. Sí, amarramos o que tiñamos, perfecto, pero que eu xa contaba con Ilais e contaba con Borja, e que se ainda por riba iso eran dúbidas, pues mal íamos a estar, ¿no? Se xogou en exceso ao teatro de esperar ata o último momento para amarrar algo que todos dábamos por amarrado, que era o de Borja, e non sei tamén por que se esperou e se xogou ata o último minuto, pero bueno, co tema de Borja cerrado, realmente os fixajes que se fixeron son os que son. É verdade que, por exemplo, penso que se funcionou moito mellor no derradeiro amigable que se xogou que nos primeiros, pero temos, pois, bueno, un certo wishful thinking, ¿no? Que se di en inglés. Temos boas expectativas, queremos intencións, pero penso que estamos todavía con esa cierta sensación de sorpresa de a ver como podemos organizar o que temos diante, ¿no? Non é que sexa un cambio para seguir igual, pero casi, ¿no? Hai novas propostas tácticas que poden ser interesantes, pero propostas tácticas que levan a esa, bueno, indeterminación de non ter nada fixo, de alineacións, pois que tampouco sabemos cal pode ser a alineación de partida de cara ao comezo da tempada, pero, bueno, penso que con dúbidas en algunhas posicións, con reforzos sustiños noutras, e o problema das tres competicións, que a mí é o que máis medo me dá, ¿no? Que había unha cousa que se tiña que facer, non se fixo, e non sei como imos encarar o xogo, non? A min, como digo, gustoume moito máis este partido cos Wolves, vi certa
certa dinámica de xogo, certos automatismos, como decías ti, que están ben, pero penso que todo está aberto a ver que sucede, ¿no? A ver, yo creo que inicialmente en el mercado el Celta al principio se movió más rápido de lo que yo esperaba. Es decir, había unas prioridades que cubrir, más allá de que luego vamos a poder analizar quién vino, que era la portería, Moriba y ahora Borja Iglesias. Quiero decir, ahí el Celta se movió rápido al principio del mercado y luego añadiendo a Jutgla, del que, bueno, no había nada previsto. Entonces, en ese sentido, por esa parte, me sorprendió para bien el Celta. Hay muchos mercados en los que hasta bien entrado el verano el Celta no hace nada. En este caso, ahí sí que se movió rápido, cubrió esas necesidades, digamos, básicas que había que cubrir, tener un portero, más allá de que ahora analizaremos cómo es ese portero, ¿no? Pero inicialmente el Celta dio pasos en opciones número 1, ¿no? En posiciones y gente que ya conocíamos, Moriba, Borja Iglesias, etcétera, ¿no? En cuanto a cantidad de plantilla, coincido con Antonio, falta plantilla para 3 competiciones, o sea, eso es evidente. O sea, más allá de que podamos echar mano de la cantera, falta plantilla y yo creo que en estos 15 días la plantilla va a engrosarse, ¿no? Más allá de que dejemos algún hueco para algún canterano, ¿no? En cuanto a Radu, yo también tengo mucha incertidumbre. Lo que veo es que los reflejos es de lo mejor que tiene. Es decir, en disparos cercanos y a lo mejor lejanos, que a lo mejor a Guaita le costaba más, yo creo que ahí podemos estar tranquilos. Ahora, en esto de salidas, juego con pie, que vemos que se está acostumbrando porque no le queda otra, que acostumbrarse a jugar con el pie. A veces le cuesta, pero vemos que está entrando por donde quiere que entre Claudio Giraldez, ¿no? Ahí, bueno, pues parece que voluntad hay, ¿no? Y en cuanto a Jutgla, pues hombre, evidentemente yo tengo que verlo más. Lo que veo inicialmente, un jugador intenso y bueno en la presión, ¿no? A partir de ahí, pues hay que darle más tiempo, ¿no? Estoy seguro de que en estos 15 días va a haber movimientos de salida y de entradas. Y hay uno que yo siempre diré que me parece una pena, que Josef Eidú vaya a dejar el Celta. Yo insisto, aunque no sabe nada de él y no haya demostrado este verano nada porque no ha jugado, me parece que es una gran pérdida y lo lamentaré siempre, que Josef Eidú sea una opción de salida, ¿no? del Celta. Sí, é que ademais se pode engadir algo, a maneira en que se despediu do Celta foi moi triste, xogando un amigable que non era nin competición oficial nun céspede de erva artificial, quero recordar, coa súa selección, que ao final che trunque a carreira desta maneira, que é absurdo se te pos a pensalo. A verdade. Estou de acordo con Fernando prácticamente en todo o que dixo. Curioso, No, pero, claro, no, prácticamente, es que eu tampouco dixen nada distinto ao que dixo él. Porque no. eu digo que hai que velo. A Jutgla hai que velo. Radu é unha incógnita. Os outros 2 xogadores xa estaban fichados. E Brian Zaragoza esperemos que funcione, porque en principio está chamado a ser moi protagonista. Entón, sí, que por cierto, Brian Zaragoza supone que era otra opción número 1 de Claudio. Entonces, en ese sentido, ahí también pues le doy un aprobado a la directiva. No era número 1. Se estaban buscando ya otras opciones. E eu tamén. O que pasa que, bueno, claro, a ver como funciona. Eso pero si Claudio quede, eu confío moito en Claudio, sinceramente, porque creo que ao final estiven reflexionando bastante, é o principal activo que temos neste momento no Celta. Sí. Y se ha ganado la confianza, además. Ver como se apaña coas pezas. É verdade que tamén unha cousa positiva de ver como se desenvolve todo, que penso que esta pode ser a tempada onde xente que xa estaba e que non estaba o mellor o 100%, termine de explotar, ¿no? Penso que pode ser o ano onde Ilais explote definitivamente como un xogador de referencia, ¿no? Tamén penso, polo que vimos nos últimos partidos, que este pode ser tamén o caso de Abdelawi, ¿no? Se continúa por ese camiño, pode ser outro xogador que explote, ¿no? Entón, claro, se tes sorte de que 2 ou 3 xogadores melloran e explotan, te podes armar pues un equipo en condicións e tamén tes sorte de que as posicións un pouco flouxas, pois non ten, alguén comentaba aí, por exemplo, o tema de que se te expulsan a Radu, se tes unha lesión importante, claro, que unha posición que penso que é onde máis febles comezar. O mellor, claro,
Se precisaba, decía Fernando, se precisaba un porteiro. Sí, se precisaba un porteiro, pero queríamos un porteiro un pouco mellor. Digamos, sobre o papel, al menos. Que cumpra o que se dicía, que é o que dixo Marco Garcés. Que o víamos todos por outro anda, non? Marco Garcés, que no caso do Radu, non se cumple na metade dos presupostos, non? Que pode sair ben, supoño. Eu tamén estou de acordo co que dixetes. Creo que o tema de reflexos o outro día tivo 4 ou 5 paradas importantes con Wolverhampton. Realmente hubieran sido goles cantadísimos noutros momentos. É verdade que, por exemplo, as estiradas cubren un pouco mellor a portería do que se cubría, de acordo? Pero, como decía tamén Antón, claro, vai cubrir o que se vai tirar debaixo dos 3 paus. E eso realmente é un pouco escaso. Yo es que creo que a Radu se le ficha más por prisa que por condiciones, ¿eh? O sea, por tener un portero. Por tener un portero con el que entrenar. Porque viña sin ficha. Porque viña sin pagar nada. Por eso se ficha. Bueno, a ver, no Venecia fixo media temporada moi boa. E aparte, bueno, a ver, quero decir, eu a Radio esta media temporada non o vin. Pero eu a Radu, pois bueno, teño unha certa afección polo Genoa italiano, porque un dos meus mellores amigos, que é Andrea Rato, está aquí, mando un saúdo, é italiano, do Genoa, e vemos moitos partidos xuntos. Eu vinlle unha temporada inteira a Radu, na portería do Genoa, e Radu é un porteiro que vai ben cos pés, aínda que non o pareza, simplemente o que non se pode catalogar a un entrenador ou un xogador, a un porteiro, por unha xogada na que sae co balón ou que seña, non estamos en pretempada e non hai que juzgalo nin para ben nin para mal, pero sí que é un xogador o sea, un porteiro que vai ben cos pés, é un porteiro de reflejos espectaculares, que creo que vai ser o que máis destaque del. De feito, a maioría de goles que nos marcaron o ano pasado, moitos foron de reflejos, ou a maioría, salvo esos, quizáis ao principio que sí, que é o que demandamos, un porteiro que vaya ben por arriba, pero aí é onde eu tamén coincido de que non é un porteiro, nunca o foi, o sea, desde que o vin, é un porteiro valiente, porque si o é, e seguramente en algunha saída se ten que arriscar a risca, o que pasa é que é moi de saio a risco, pero a ver como sale. De todas maneiras, a miña análise é que posto por posto e indo o que temos que ir, eu penso que o que se fichou melloraba o que había. Para min Radu mellora a portería de Vicente Guaita. Cal é o tema? Pois é o que falamos, por exemplo, de que Iván Villar, eu sí que, o sea, eu creo que sí que ten condicións, o que pasa é que creo que Iván Villar leva xa un par de anos que está queimado, acojonado ou chamalle X, quero dicir, eu penso que lee redes sociales ou que en algo en contacto está, que se entera, que mini historias, e non é un porteiro que transmita seguridade ninguna. Eu acórdome que con Benítez o inicio de Liga para min fora bo, e fixeroi ben. Despois entra Vicente Guaita, pero para min estaba facendo vos partidos e cojando vos partidos, e sí que ten as condicións. Que pasa? Pois que hai moita xente que xa o señalou co dedo, que tal e que cual, o tipo tamén, pois, despois, a partir de aí, cada vez que saiu, a verdade é que cero confianza en malos partidos. Eu penso que se el quere sentirse porteiro e se quere, pois non sei, favorecer tanto a súa carreira como o Celta, para min a forma inteligente sería pois buscar unha saída, fose a cal fose. Eu, sendo ele, poñéndome na piel del, despois cada un que faga tal, pero sí que coincido que igual, tendo a competición de UEFA, ter solo a Iván Villar detrás de Radu inquiétame. Despois, con respecto á defensa, eu penso que estamos igual que estábamos ou mellor, quero dicir, a erupción de Joel nos últimos partidos de Liga foi espectacular, creo que temos un central maravilloso aí, pero a incorporación de Manu Fernández danos moitas posibilidades para o xogo de Claudio, porque é un chaval que sabe sacar moi ben o balón. A min, pero xa queda fijo? Sí, hoxe confirmouse. Pois temos un equipo de rapaces que me dá moito medo, sinceramente. A min non. Mira, a min non, porque o ano pasado chegamos a UEFA con eles. E o anterior salváronnos.
Mario, o ano pasado xa pasou. Hai que ver. Fútbol, E o anterior salváronos. O fútbol é de días. Acabou o ano pasado. Ahora hai que ver este ano. Claro. Tres Pero siguen sendo esos mismos chavales que chegaron a UEFA, Sí, con un año más de experiencia. Sí, pero correcto. Fernández, del outro no. Mira, a min dame moito medo, quería sacalo aquí, se vos parece, comentades. Sí. A min dame moito medo, sinceramente, o rendemento que están a dar Hugo Álvarez, Hugo Sotelo e Damián. Creo que se están quedando dunha maneira alarmante. Non sei que pensades vos, se estades de acordo ou non, ou se o vedes moito máis optimista que a min, pero es que ningún dos tres o ano pasado estivo á altura que debería estar. Damián tivo o tema de que lle morreu o pai e psicolóxicamente pasou moito tempo aí, que eu creo que bastante tal. Sotelo, aínda que parece que non o rendemento non parece tanto tal, quizás lle hai que igual lle exigirlle un pouco máis a nivel defensivo ou máis intensidade, pero estaba entre os mellores de Europa en pases cara adiante, o sea, quer decir, é un rapaz que sí que ten talento e que ten moi boas sensacións. E Hugo Álvarez sí que sempre foi un rapaz un pouco máis intermitente, pero que, bueno, que creo que é cousa de edade que pouco a pouco irá adquirindo máis regularidade, é un xogadorazo. Cero, iso, o sea, porque cero problemas. Da idade, creo un pouco, Mario. Os tres son xogadores moi novos. Claro. Creo que Álvarez tamén milla de lesión o ano pasado, costame que xogaba un pouco infiltrado. Inda así deixou cifras. É verdade que esperábamos unha irrupción quizáis máis potente del no ano pasado, que xa estaba sentado na primeira plantilla, pero creo que un pouco cedo ainda para dicilo. Temos o mesmo Jones aí que Non, es que eu puña sobre a mesa porque a min os tres o ano pasado non me gustaron ningún dos tres. E entón quería saber se vos pensades que hai unha evolución ou que non hai. Eu vi en algún partido, eu non lle dou moita importancia aos partidos amigables estes porque son todo menos, son adestramentos televisados, realmente, non? É dicir, non lle dou moita importancia, pero bueno, pero preocúpame que tres xogadores canteiráns neste momento, para mí, o ano pasado non deron un paso adiante e non, simplemente pregunto a ver se... Yo coincido en el tema de Hugo Álvarez. Para mí Hugo Álvarez se está diluyendo un poco. O sea, con concreto Hugo Álvarez creo que no es aquel chico que irrumpió en su momento, pues desde que jugamos contra el Sevilla, aquel primer partido de Claudio, ¿no? Se ha ido diluyendo, pero es verdad que luego de repente surge en un partido concretamente y te hace una jugada o un gol que dices, ostras, Hugo Álvarez, ahí está. Pero es claro... Sí, uno le pide siempre más regularidad a los jugadores, claro, pero a veces hay que soportar que estén desaparecidos para que te hagan algo como lo que te hacen de vez en cuando. Pero hai que pensar que o normal dun rapaz que irrumpe con tanta forza é que baixe un pouco o rendemento, que non pode estar, se está no rendemento que deu a finales de cando nos salvamos, a finales de temporada, xa estaría nun equipo, bueno, ou non, ou se quedaría aquí e decidiría quedar aquí, pero quer decir, estamos falando de un rapaz con moitísimo talento con unhas cifras moi grandes para os partidos que había xogado. Además, Hugo Álvarez tamén terá este ano algo máis de competencia, entón eso pode ser pues, un acicate para él, para intentar pelexar, porque o que se fichou pues, tamén en esa posición, ¿no? Tamén penso que no caso de Damián e Hugo Sotelo, pues tamén, a ver, se estamos de acordo en que, de novo, outro ano máis, penso que o centro de campo FETEM, por así decir, vai seguir sendo Ilais Moriba, Fran Beltrán, Damián e Hugo Sotelo estarán aí para, bueno, alternar, combinar, ver pues, como cambia o debuxo o Claudio sempre, ¿no? Pero penso que teñan pues, máis opcións de estar un pouco máis recombinando e Hugo Álvarez pues, terá que pelexar con máis xente, ¿no? Xente que tamén ven a reivindicarse, ¿no? E a intentar xogar aí un pouco máis, o que tamén é bo, porque, bueno, se temos xente diante que podamos combinar ben, pois pode ser algo interesante, non? Non sei, terán que dar tamén unha mellora nos primeiros Y yo por cerrar el capítulo de la portería, coincido con Rubén Lomba que hablaba antes, Dituro. ¿Cómo echo de menos a Dituro? Fue un gran error no quedarse con Dituro. Uno máis da directiva, un máis da directiva. Un de tantos. Un de tantos.
Estamos todos de acordo. Como renovar por 2 anos a Villar con casi 1 millón de euros ao ano, manda carai. Es que eso hai que ter valor para facer iso. Hai cousas que non se comprenden. Estou de acordo un pouco co que decía Mario, ¿no? Eu penso que hai tempo, sobre todo en algunhas tempadas concretas, Iván Villar tiña unhas perspectivas de futuro bastante interesantes e fixo un montón de partidos e incluso unha tempada inteira bastante boa. E o inicio, como mencionabas, co tema de Benítez, ata ese momento, ata esa xogada estúpida co Atleti de Madrid, onde o botan fora cunha xogada que tampouco foi moi relevante, aí foi, non sei por qué, non se lle volveu a dar máis confianza e penso que psicolóxicamente eso destrozou a cabeza do chaval e a partir de aí foi outra persoa totalmente distinta, non? Aí foi un problema de que podería ter sido un porteiro da canteira que fose para adiante, pero es que estragouse por completo. Eu discrepo cariñosamente cos dous e creo que Iván Villar sempre parou ben debaixo dos paus, pero nunca foi un porteiro de saber sair. É un porteiro de quedarse debaixo dos paus. E co tipo que ten, que é un tipo relativamente alto, e coas necesidades que ten este equipo, para ir tirando, telo aí para salvarte e tal igual. Pero, sinceramente, a min Iván Villar pareceme un xogador de segunda división, con todo o respeto do mundo. Elimino de petardo que dixen antes e digo, con todo o respeto do mundo, é un xogador, claro, por si pode molestarse por ser de segunda división, sinceramente. Falábamos do que podía ter sido hai 2-3 anos. A mí xa non me gustaba no Celta, no Celta B, que conste que vino algúns partidos e non me daba a seguridade que eu esperaba que me dera, pero bueno, hai xente que entende máis. E logo habría que pensar tamén quen é o adestrador de porteiros do Celta, porque sinceramente aquí non sai un porteiro para arriba, os porteiros están moi limitados y en general estamos muy mal la portería, sinceramente. Yo creo que desde Cañizares no hubo un portero con buenas salidas en el Celta. Por ejemplo, los corners. Sí. O sea, estaba pensando otro anterior, el de Truel. Era una tranquilidad. O sea, un córner en contra, sabías perfectamente que Cañizares iba a coger ese balón. O sea, esa tranquilidad no la tenemos desde, hablo de los años 90. O sea, fijaros cuando estaba Cañizares en... De un nivel, de outro nivel. Quero dicir, claro. Que penso que eses eran os modelos que tiñamos todos na cabeza do que Dutruel para mí era o modelo, e Cañizares tamén, Santi Cañizares, perfecto de como eu tiña na cabeza para este ano. A mí máis Dutruel que Cañizares. No, Dutruel. Eu digo Dutruel, é dicir, luego Santi Cañizares tamén, pero... Es que la envergadura de Dutruel creo que no la hemos vuelto a tener, o sea, semejante portero con esa altura. Dituro non era pequeno, realmente, de Dituro ya é historia. Dituro para min tamén viveu moito dos highlights de parar penaltis, pero despois tamén un partido bastante irregular, bastante irregular. Elche creo que está ben, pero a segunda metade da tempada de Dituro eu recordo que non fora moi boa. No. Quería que se quedara, porque ademais a opción de compra creo que era mínima, era 1 millón e algo. Sí. Parece moi absurdo, pero recuperando un pouco o tema de Radu, eu creo que co que sacades do perfil do porteiro, creo que as dúbidas van máis por ali, que necesitamos un porteiro que vaya ben por alto, etcétera, vendo como encaixamos tanto en balóns parados, a debilidade nos corners, etcétera, que o propio nivel de Radu, que eu confío en que tea un bon nivel, a verdade é que confío nel, pero estaría ben dar saída a Vidal, a Villar aos dous, e traer ese tipo de porteiro, porque Villar está claro que é preciso. O suplente necesita regularidade para dar un nivel aceptable para a primeira división. Non se vai comer o campo cando lle toca sair unha vez cada 3 meses. Non é ese tipo de porteiro, Iván. Incluso cando tiña Ombreiro mal, o ano pasado Guaita, Claudio, e tamén antes del outros adestradores preferiron a alternativa sempre a poñer a Iván de titular. É a verdade. Sí, está claro. Bueno, cando Claudio non confía en él, as cousas como son. Pois teño aquí unha pregunta que lanzou que penso que ademais é unha pregunta que ten bastante sentido
e que lanzou Rubén Lomba no chat. Bueno, teño tamén aquí abaixo a outro convidado, pero como somente podemos estar 6 á vez, vou lanzar a pregunta. Pois marcho eu. No, que non marche ninguén. Que non marche ninguén. Así estades todos de acordo xa. Non. Precisamente esa é a gracia, que esteñas aí, que estemos aí unha de cal e unha de area. Que non marche ninguén, o que vou facer é introducir a este convidado, lanzar a pregunta e a ver que respostas tedes entre vos. A pregunta é a seguinte: pensades, di Rubén Lomba, que vou poñer aquí xa, pensades que falta algunha peza por fichar, e se é o caso, en que posición ou en que posicións é preciso fichar? Dende Vigo, está en Galiza, bueno, non sei se en Vigo, pero sí en Galiza seguramente, normalmente está en Suecia, no norte de Suecia, pero agora no sur de Suecia. Temos connosco, e lanzo a pregunta outra vez, algunha peza por fichar, en que posición? E aquí está en directo dende Vigo o noso amigo Joaquín, ¿qué tal? Que tal? Non se te escoita, creo, Joaquín. Non se me escoita? Agora sí. Perfecto. Agora sí. Que como andamos? Estive escoitando por aquí un rato. Eu teño Antonio, teño un nome novo. Son a vida de Brian agora. Teño póster. Vale, me parece que é máis correcto que antes, A vida de Brian. Que tal, para que non o sepa, o ano pasado era bambismo. O sea, que esperemos que este ano... Cala, non recordes. Espero que vaya mejor, que bamba. Sí. Pois estive escoitando toda a conversación que tiveches, estou, bueno, máis ou menos creo que foi un análise xeral que estou de acordo. Eu, na miña opinión, temos mellor plantilla este ano, e respondendo a pregunta que fixo Antón, eu a liña que vexo peor cuberta quizás esa o medio campo. Creo que fai falta alguén, porque coincido con Antonio neste punto, que Damián e Sotelo a min son dous xogadores que non me gustan moito. Fora do Beltrán e Likes, creo que non hai tanto nivel como... Non vexo unos recambios de garantías. Quizás no posto de central, non? Que sei que seguramente vamos a fichar a alguén para xogar pola dereita, porque, bueno, claro, Manquillo non está nen sen espera. Pero, bueno, eu ficharía, pois eso, quizás unha peza máis para xogar na defensa e, bueno, a min é unha opinión persoal, non me termina de convencer os recambios de Ilais e Beltrán. Eu tamén ia por aí, creo que faría falla un medio centro defensivo moi físico, estilo Tapia, unha especie de Basoira, pero estou seguro de que non vai vir, porque Beltrán vai se quedar este ano. Se teño que mirar outras posicións, bueno, só a extremo dereito, pero creo que por puro número de xogadores en plantilla non o vexo tan necesario. Pode que chegue así un perfil máis baixo que o que sou, no? Cruz ou mesmo Brian. Fora de iso, o porteiro suplente, a verdade é que o que máis importancia lle vexo. Porque está claro que vai xogar mínimo a Copa, senón a Europa tamén. Necesitas unha garantía baixo paus. Sí, yo coincido. La incertidumbre a mí se me presenta en la portería. O sea, yo cuando veo al Celta jugar no tengo incertidumbre ni en defensa, ni en el medio del campo, ni arriba. Pero en la portería sí. Entonces la sensación es que falta algo ahí atrás. Yo creo que va a haber movimientos. Iván Villar enterrouse con esta pretemporada. A pretempada de Iván Villar foi do peor que vi nos últimos anos. Pero es que un fallo igual de grave que Iván Villar lo cometió Radu en un partido posterior. No, pero Iván foron moitos. Iván foron varios. Pasa que logo, quizás, por xogo, mellorou no resto, entón, claro, non se entende en conta. Pero eu estou de acordo. Eu penso que bueno, me decía que ficha Manu Fernández, que o mellor por aí non vai vir moito reforzo. É verdade que máis por o que falamos antes, ¿no? De que se falamos de que Moriba e Beltrán son as dúas referencias, pois ter solamente outras dúas pezas de recambio vai ser un pouco xusto. Pero eu non estamos contando con Miguel Román, Sí, bueno,
Eu sí, estaba contando con Miguel Romero. Moi bo nivel na pretempada, a verdade. A min gustame moito, outro perfil diferente ademais ao que tiñamos. Sí. Pero penso que segue sendo prioritario a portería. Penso que non Claro, sí. estamos nin de lonxe tranquilos nese apartado polo tema das 3 competicións, porque Claro. se normal é que o titular xogue pois un par de competicións, claro, tens que ter outro porteiro que tamén é o caso de ter que intervir, que poda xogar unha competición con certas garantías, que agora mesmo é incertidumbre absoluta as dúas opcións que hai, quero dicir, Iván Villar o Mar Vidal, ¿no? Que tamén, a ver, é que Mar Vidal é frouxísimo, Dios mío, eu vino no Celta Fortuna moito, é frouxísimo. Eu en partidos do Fortuna o ano pasado tamén, non é tampouco unha cousa de garantías, non? Entón, claro, penso que a día de hoxe precisamos que a portería estea máis reforzada. Eu, por la miña banda, teño que dicir que a portería está claro que precisaba un recambio, algo diferente, aínda que esperemos o que pasa con Radu. Eu non enterro antes de tempo, pero o estilo de porteiro non é o estilo de porteiro que o Celta precisaba e do que se falou. É o que quero decir. Para min é fundamental a portería porque non me dá seguridade en principio ninguna. Un mediocentro defensivo, como se falou, por exemplo, de Paté Cis, o xogador do Rayo Vallecano, que, bueno, sería un reforzo magnífico, o sea, que se deixou marchar a Jailson. E, desde logo, esos dous, a mí me parecen fundamentais, ese medio centro defensivo e a portería. E se hubiese un pouco tal, un extremo dereito, aparte de Jones, vería moi ben, cando se falou, por exemplo, de Juan Cruz, a mí, en principio, non sei, me ilusionaba, ¿no? que pudiese vir, ¿no? Pero, bueno, para mí é iso. Moito máis sería pedir peras a olmo, eso é imposible. Yo creo que los equipos están aún sin cerrar, salvo a lo mejor los grandes. Creo que en estos 15 días vamos a ver partidos un poco extraños. O sea, quiero decir, yo no creo que el Celta sea de los que está en la cola de cerrar su plantilla. O Getafe, Fer, non miraches, ten un central que pode inscribir, creo, entre lesións e todo, venderon a Alderete, e o primeiro rival casi non podía inscribir máis de 13, 14 xogadores. No país dos cegos somos o tuerto, creo. O Celta tiña 14. Sí. E non podía inscribir, aínda non escribira aos novas fichaxes, Sí, es verdad. O Celta é máis a práctica, o modus operandi do clube, non é que teña esas limitacións económicas. Sevilla, Getafe, sí que van ter que acometer operacións ou non van poder inscribir, basicamente. Penso eu, vamos. Pois a min a posición que máis dúdas me crea é o extremo dereito. Polo tema de que Iago ten xa 38 anos. Iago vai aguantar os minutos que vai aguantar. Espero que sempre sexa titular. A irrupción de Jones, quer decir, tampouco se pode prexuzgar solo por unha pretempada, para min. É un rapaz que sí que ten moi boas condicións, que se ofreceu moitas cousas. Entonces, claro, dependendo do que confíe Claudio ou non nesa banda e tal, despois tamén podemos ter outro perfil como Óscar Marcos, que podría incluso xogar nesa posición para outras posicións. Quero dicir, entonces aí eu vexo que dependendo como vexa Claudio tal, pero a min é a posición que máis dudas me crea, porque no resto, máis ou menos, temos como cuberta, como mínimo, un titular. Despois o suplente, pues, sí que pode xerar máis dudas ou tal, pero sí que a banda dereita aí, sabendo que bueno, que vai ser unha posición que vai necesitar aí un suplente con bons minutos, pues xenérame máis dudas, quizáis. Entonces, eu vexo demasiada euforia con Abdelawi, non? Exacto. Que de momento Abdelawi... Ten 19 anos, paciencia. Por iso mismo, ten 19 anos. E non se vai a topar con defensas durante a Liga que lle dean tantas facilidades como nos partidos amigables, que para iso son por outra banda, non? Entón, bueno, hai que ter paciencia, pero al menos, non vexo o xogador... Pero quero dicir que non vexo o xogador que xa pode ser titular e agora. Pero que al menos se le ha visto algo. Yo no le había visto casi nada. Al menos lo hemos visto un poco. Le estamos conociendo. Que despunte, ¿no? Que despunte o longo do ano. Claro, por eso, pero non de maneira inmediata. Por eso digo que un extremo dereito viña moi ben, pero bueno. O que creo que no último partido, que foi para min o único partido medianamente serio, onde había un final,
podía ser medianamente serio, ¿no? Diante, para ver un pouco cousas, tivo, pues, minutos de calidade. Pero, claro, o que dis ti, Antonio, non podes xogar ou prexulgar por un partido de pretempada onde fai 2 actuacións estupendas, tampouco podemos emocionarnos e que agora, pues, saia de titular, ¿no? Un xogador tamén destes que falábamos antes de que poden despuntar, de que poden explotar e que poden ter futuro, ¿no? Claro, Es una claro, apuesta, claro. es una apuesta. Claro. Pues, Claro, a ver, que non só foi un, que para min probablemente seña o mellor xogador de pretempada, un dos mellores, quer dicir, está facendo moi ben. Cal é o tema? Que solo por unha pretempada eu non me fío diso. Claro, O sea, vamos, claro. é que a lógica, é menos dun rapaz de 19 anos. O Claro. tema cal é, bueno, que temos a sorte de que se parece que igual pues non están tan mal invertidos esos cartos que tal, A ver, pero digo, é que a min tal é porque me preocupa, e digo 2 minutos, é porque vamos a ter outra competición máis, porque seguramente os xogadores van a querer xogar Europa e van a querer facer e van a querer chegar longe. Quero dicir, penso que hai fame competitiva, entonces vai a ser un campeonato moi largo. O Celta a nivel físico non vai ser o do ano pasado, que chegamos frescos a última xornada, penso que vai ser outra cousa. Entonces, por exemplo, hai outras posicións que falábamos do medio campo que ainda nos guste máis ou menos, polo menos están cubertas e con xente que xa tivemos o ano pasado e con automatismos do ano pasado e todo, digo, che guste máis ou menos ou pensando que se poida reforzar a mellor nivel, pero que sí que vexo que na banda dereita se non é Iago, hai para mí moitas dudas e pode haber aí, pois, claro, un pequeno hueco aí. Unha cousa que di Rubén Lomba... Que pasou? Sí, a ver, se congeló. Pois quedamos... Tenemos que ir a ler aquí. Eu tería... Claro, máis exixencia. Agora... Cortouse o mensaje. Vaya destempo, audio e imaxe. Vale. Sí. quedaches congelado de tanto pensar. Entón, tes que repetir Jorge, dale. Dale, Jorge, o que estabas dicindo. Tengo que repetir, nada, decía, sí, que vi que as pantallas se bloqueaban todas, empezaban a dar revoltas. No, a raíz dun comentario que dixo Rubén Lomba, ¿no? De que es la cuarta temporada de Williot, que penso que pode ser o xogador que realmente nesta tempada explote, ¿no? Que realmente se lle demanden pues máis cousas, sobre todo máis regularidade, ¿no? Penso que un Williot con regularidade e con acerto pues pode ser unha peza fundamental para os debuxos de Claudio, sobre todo de cara ás 3 competicións, ¿no? Que, como decía Mario, van ser moi exixentes e eso va a ser bo para a competitividade, pero tes que ter pezas en boas condicións para afrontalo, ¿no? Si, a mí o tema do extremo dereito é que o tema de gravarse a 14 de agosto é que eu creo que nestas semanas vai chegar alguén, estou bastante seguro, dicían polo chat, xa sou Iker Losada, eu imagino que, bueno, opción do gusto de Claudio, aínda que a tempada pasada non demostrou apenas, tamén é certo que chegou a meta da tempada sen contar apenas para Pellegrini, pero se non é el, eu creo que a directiva debe estar tentando algunha opción preferencial e se cae esa, quizáis tentemos traer a Iker. Pero estou seguro de que alguén máis virá. Ellos, bueno, máis creo que xente que xa o descartaba e daba por descontado que non ia facer carreira no Celta, que se dá conta que, bueno, polo menos está para ter minutos co primeiro equipo, que xa un avance significativo respecto ao ano pasado, que no Fortuna destacou para mal. Tamén é certo que non entrenaba cos rapaces, que entrenaba en dinámica do primeiro equipo. Chegou lesionado. Sí, en rapaz novísimo, doutra cultura completamente distinta, dun ritmo distinto. Bueno, precisa tempo, pero sí, na pretempada estivo moi ben. Sí, hay un aspecto que comentabas antes, Mario, que a mí me parece importante, que es el tema físico. Yo el otro día contra el Wolves vi algo que me pareció una versión mejorada del Celta de la pasada temporada, que es el tema de la presión. Yo vi un equipo mucho más agresivo en la presión que la temporada pasada. O sea, era como un punto más. Ya sabíamos que a Claudio le gusta esa forma de jugar para robar balón, pero vi un punto más, eso, o sea, lo cual me gustó, claro, pero ¿eso qué implica? Tienes que tener un banquillo y un armario más potente del que tenemos. Entonces, el tema físico sí que lo veo clave. O sea, esa forma de jugar de Claudio exige tener después recambios que te sigan manteniendo ese estilo, que no bajen ese punto de intensidad. Entonces, claro,
un motivo máis para hacer máis movimentos en el mercado. Eu creo que o Celta, cando vai a presionar, vai a ser cando Aspas non este. Cando Aspas non este, vai se poder presionar. Aspas presiona, corre como que máis, pero non podemos pedirlle o mesmo nivel de presión a Aspas que a Pablo Durán, por exemplo. Sobre todo se queremos un Aspas inspirado. Pero sí, sí está. Hai o que pedir, este Sí, ano... Ya, pero non. Eu creo, mira, eu que decides na dianteira que como non é un extremo como tal, porque a profundidade a pondrá seguramente o Carrileiro, Mingueza ou Carreira ou tal, eu creo que son posicións moi intercambiables. Eu non descartaría ver a Pablo Durán xogando por ali, ocasionalmente incluso, aínda que non é o seu perfil, un Jude Gla ou un Brian, non sei, non estou moi preocupado por esa posición. Pois eu creo que ese perfil, sendo así máis media punta, con esas posicións de tal, penso que xa o temos. Sí. O que pasa é que Claudio pone na outra posición, pero para min Hugo Álvarez debería de xogar máis arriba. Sí. Para min é máis posición del, moito máis creador, moito máis encarador, ten maxia, é un xogador que ás veces está como medio desaparecido, pero que che saca algo da chistera. Eu acórdome partidos pois como contra o Mallorca, contra tal, que de repente igual non está facendo un gran partido, pero saca algo de aí, é un rapaz con moita maxia. Eu a min a verdade é que é un rapaz que creo que ten que pisar máis área. Sí, pero penso que entón non o podes poñer a defender. Claro. Correcto. Hai que poñelo de medio campo para diante, como sí, por dicir algo, estou de acordo. Aí é onde pode exprimir el as súas... Que a mí é un xogador que me gusta, o que pasa que o ano pasado o vin que non deu ese punto un pouco máis do que eu agardaba, pero hai que, por eso decía deste ano, a ver como funcionan estes tres xogadores, porque son algo importante para o noso club, o sea, que sería moi importante que funcionasen, en definitiva, non? E o que decides vos, Hugo Álvarez, ten esa chispa que lle falta a moita xente, e ten esa genialidade, pero non podemos estar vivindo un equipo que traballa duro e tal da genialidade dun xogador. No, eso está claro. Para iso, como dicía Fernando, hai que o que dicíades, non? Hai que facer presión, hai que mover tal, e claro, non nos podemos estar esperando que un xogador un momento determinado faga unha genialidade, porque non sei, moito luxo para o Celta, eso outros equipos poderían facelo, pero o Celta eu creo que non está nesa liña, non? Penso falando dos Hugos, chamoume a atención tamén que na pretempada, bueno, máis por falta de efectivos que outra cousa, imagino, pero Sotelo tamén xogou aí mesmo no extremo, que unha vida lle vira tan en riba, a verdade, non o fixo mal, ao meu parecer. Pode que este ano sí que conte con máis minutos, ao estar con 3 competicións. Sabe por sí, Claudio non conta con 11 tipo, iso está claro, menos na línea de 3. Pero é que agora vai ser imposible adiviñar ningún 11. Sí, pero bueno, a min Sotelo quixo meter un pouco nesa posición máis adiantada, pero xa ano pasado eu acórdome partidos no que, digamos así, acórdome un partido en concreto que deixaba a Damián de medio centro solo, facía que Ilaix ou Sotelo que estivese actuase como máis de media punta e subía máis cara arriba para recibir tal. Eu que lle vexe Sotelo ou que non me gusta é que moitas veces cando ten que xogar de espaldas pois non é ese perfil de xogador que ten esa axilidade de darse a volta rápido tal. Ten un moi bon golpeo, moi bon pase, desplazamento espectacular, pasa o balón que é unha maravilla, pero non ten, cando ten que xogar de espaldas pois é como que algo que non lle ven ben. Entón, eu máis adiante non o vexo. De feito, vexo sempre no medio centro con parella de alguén e creo que aí non me encaixa. Entón, quero dicir, Sotelo ou se pon as pilas para defender e correr máis ou iso, ou sí que igual vexo que a pesar de ser dos que máis talento ten, porque ten un talento descomunal, como non se poña as pilas, igual sí que pode ser o xogador este ano que máis sufra nesa posición. O sea, o que menos minutos teña. É un xogador no que creo moito, sinceramente, en Javi Rueda. A Javi Rueda, eu cando vin no Celta Fortuna, e que me encantaba esas subidas que facía pola dereita, esos pases que daba que eran medio gol. É un xogador que me encanta e creo sinceramente que pode ser un xogador revelación este ano no equipo e que o precisamos moito, porque aínda que temos laterais, volvemos ás 3 competicións e eu creo, laterais por a dereita, quero decir, non sei se nos falta un lateral esquerdo de verdade.
non o sei, porque eu a Mingueza non o vexo aí, e por suposto a quen se pode ver aí a Ristic, pero sabemos que Ristic, bueno, está sempre pendente de que poida romper. Ahora parece que está aguantando sin lesionarse, a ver si sigue igual. Bueno, veremos. Pero cando empeza a temporada veremos, cando empeza a Liga, non? É que o tema de Ristich é que os partidos normalmente cando xoga faino ben, o problema é que xoga poucos partidos. E despois, cada vez que se lesiona, tense que poñer a punto e tarda moito en volver a xogar. Entón aí está o problema. A mí é que me encanta. Pero digo, aí para a esquerda temos a Carreira tamén, o sea, para min Carreira, vamos. Carreira aí perdeu profundidade cando tiña que xogar pola esquerda, evidentemente non está tan acostumado. E o propio Rueda, bueno, que... O Rueda é claramente de dereita, eh? De Cervi, temos a Cervi tamén. Ah, de Cervi. Chupando no bote. Bueno, e logo hablando de Rueda non descartaría que fose titular. Que despois, oiche, damoslle pausa aquí aos da casa, ben, estamos con Villar a tope, pero anda que Cervi non leva unha vida aquí de puta madre en Vigo. Que imos falar de Cervi? Ya dimos moitas aquí, sí. Sí, ahora iba a decir que hablabais antes de ponerse las pilas. Yo creo que hay uno que acaba de renovar además, que ya no es cantera, pero bueno, es Willot Schroeder. Carlos. Willot Schroeder. Yo creo que es un jugador muy bueno, pero en la última temporada desapareció demasiadas veces estando en el campo. Fue demasiado irregular, con lo cual entiendo que la directiva confía mucho en él porque la acaba de renovar por varios años. Evidentemente hemos visto lo que puede dar, que es mucho, pero es que el año pasado le faltó mucha regularidad. Entonces, es otro que tiene que ponerse las pilas, porque va a hacer falta. De Williot, ¿no? Sí. De Swedberg, ¿no? A miña pregunta é Alfon o ano pasado a vista de todos fixo unha tempada boa, non? Bueno, media tempada boa. Media tempada boa. Bueno, pues Williot en menos minutos marcou os mesmos goles e deu unha asistencia máis, así, a lo tonto. Sí. O sea, los números... Estamos falando un rapaz de 21 anos ou 22. Bueno, xa non sei que ten, pero quero dicir ahora mesmo, pero é moi novo todavía tamén. Moi novo. Non confundamos con que leve anos aí, porque tamén se pasou un ano en blanco prácticamente con Benítez, un ano e pico en blanco, e tamén hai que pensar, bueno, con Benítez, con Coudet, perdón. Con Benítez xogou pouco, pero iba xogando. Pero digo, que un rapaz todavía que é moi novo, o sea, ainda está en período de formación, hai que ter paciencia. O sea, sigamos pensando que hai moitos rapaces en formación. Isto, pero en proxecto a anos vai ser a hostia. O que pasa é peligroso, sí. Vai ser increíble para vender, sí. Para vender, exactamente. Bueno, ese é o problema. O para estar aquí, ollo, que renovou aquí. No me creo nada. Non sei. Bueno, Antonio, pero se ven un equipo da Premier pon 30 millóns, paga yo de brochaval. E con 12 tamén, e con 15 tamén yo dan a calquera. Bueno. Temos experiencia nisso. Eu tamén pensaba que Fer López iba a se quedar aquí toda a vida, sabes? Sí, no, pero es que non empezou. Eu non. Por eso digo que non, claro, evidentemente, pero non, Fer López no Celta non triunfou, non puido triunfar, non o deixaron triunfar porque marchou. Non tivo tempo. Exacto. Rápido firmou con Mendes tamén. Claro, que enseguida o venderon. Carai. Vamos a abrir ese melón. ¿Qué os parece la venta de Fer López? ¿Qué valoración hacéis? Bueno, para min a venda de Fer López ten unha razón clara. Fan uns presupostos por debaixo do que van gastar. Entón, todos os anos teñen un déficit. E como teñen todos os anos, fixédevos que cada ano venden un porque sempre fan os presupostos, eu estive lendo sobre o tema, por debaixo do que non son reais. Hai que vender sempre a alguén, e desapareceu este de 30 millóns, voando, vamos, o sea... A min, deportivamente, pareceme fatal e o problema é estrutural. Dende o meu punto de vista, é problema estrutural da directiva. Se seguimos así facendo os presupostos por debaixo do que sabemos que imos gastar, leva varios anos o Celta facendo, estamos perdidos, porque cada ano venderán a un xogador como mínimo, Entón, bueno, eu estou bastante descontento porque é un problema estrutural. Outra cousa é que desde o punto de vista, e porque Fer López tiña moito para facer no Celta, polo menos un par de anos no Celta sería maravilloso. Non puido ser porque volvo a repetir polo que é. E se non, mirade para atrás como cada ano van vendendo a alguén, a un. Sempre nos venden a conto de que hai un problema tal de dinheiro que non chega, pero ao final é porque os presupostos que se fan son por debaixo do normal. A ver, o que está claro que Celta ou aumenta ingresos ordinarios, xa se saco 360 famoso ou que sexa,
se segue mantendo o límite salarial similar ou parecido ao que leva tendo estes anos, vai ter que vender. Eu creo que se non fora, é o que dis ti, Antonio, se non fose Fer, ia ser Mingueza ou Starfelt, tiñan as papeletas. Bueno, tamén o din polo chat, coas restriccións económicas da Liga, poucos equipos poden permitirse o luso de non vender. Outra cosa é que Fer, máis que a outros, sí que estaba chamado a recoller un pouco o legado de Iago, ou polo menos era esa sensación entre a afección e no emocional é moi fodido. A min é unha venda. Estar un pouco máis tempo, quero dicir, eu entendo que o futuro deses xogadores para equipos como o Celta, pois evidentemente claro que está pois moi conectado cunha boa venda, pero es que penso que non se está facendo ben, nin sequera iso. Que se xogadores como Fer López ou como o mesmo Larsen ou como o mesmo Gabi Veiga tiñan que ter quedado 2, 3 tempadas ou algunha máis. Quer dizer, eu estaría máis contento de ter Larsen nestes 2 anos e que agora fose o Newcastle o que quixese pagarlle o Celta 75 kilos por el. Claro, eso sería unha boa venda, pero se os vas vas colocando todo o que te fai, empeza a despuntar e xa o colocas. Claro, pero vende sempre, que vende sempre. Pero es que el Celta a lo mejor si no hace esa venta no puede tener el resto de jugadores que trae. Es que ese es el tema. Es que ese es el dilema. Por unha vez, perdón. Sí. Por unha vez, sin que sirva de precedente, probablemente vou defender a directiva porque creo que aquí non tivo culpa o Celta. O sea, quero dicir, vamos a ver. Correcto. Non tivo. No tema Fer López creo que non. Despois nosotros sí que deu a razón que, por exemplo, pues, eu que sei, Gabri Veiga, tal, os que señan, sí que quixo vender o Celta, creo que aí sí que xa é outra cousa. Pero no tema Fer López, en plan, quen pensa que con 8 partidos en primeira veña a calquer clube a pagar 20 millóns de euros por un xogador así? O sea, é que é unha aposta moi arriscada. Tes que conocelo moi ben. Entonces, que xogan os factores aquí? Pois que se pasaba un de xullo, a cláusula era moito maior e o representante era Jorge Méndez, que foi o que ideou todo, porque tamén é un activo moi grande nos Wolves, porque ten un montón de pasta ali invertida, e claro, o tío non é parvo, o sea, viu o xogador, viu o talento que había e arriscou con Fer López. Entón, quero dicir, cando o Celta xa quere tomar medidas, digamos así, xa hai un preacordo firmado e demais por parte de Fer López, xa non se pode facer moito. Entonces, o Celta, por ese, ademais, fixo ben, porque foi o tema de, vale, en vez de pagarme os 20 kilos, pagasme un pouco máis e deixochos pagar a prazos. Entonces, eu que saca de beneficio. Para min, aí sí está ben feito. Por unha vez, quero dicir, tampouco vamos a defender de tal. Pregunta é, por que ten tanta vara alta Jorge Méndez no Celta? Porque Jorge Méndez... No, vara alta e non tivo. Aí o que de categorías inferiores. Xa está metido en el rollo dese equipo portugués que queren vender, que queren comprar, que quere comprar o Celta. Por que ten tanta vara alta? Pois iso é un problema de directiva. Aí hai outro, mira, escoita, aí hai outro Jorge, que non é Méndez, que é o que está metido no Celta. Entonces, Méndez, o tema é que é representante de xogadores, e para min o problema que sí que está vendo é que sí que ten que tomar medidas o Celta é pois co representante de Méndez ou a, digamos, o contacto de Méndez que está metido aí no Celta. Pois é Méndez. Esa persoa é, para min, a que había que cortar de raíces, sentindo moito, porque pois non podemos estar regalando, precisamente se é do que vamos a tirar no futuro, non podemos estar regalando canteira, que é o que nos máis falta nos fai. Eso, e quen permitiu todo iso? A directiva. Yo creo que non é un regalo, lo de Fer López. O de Fer López ten culpa a directiva. Joaquín, que non hablaste, pillado, Joaquín. Moi pillado por pinzas se o queres pillar, pero bueno. A ver, eu creo que, sí, obviamente, estes superasentes, non? Como Pino Zahavi ou Jorge Méndez e tal, non, ou bueno, Mino Raiola, cando agora Enzo Raiola, que o pillo, bueno, ten un poder moi grande no mundo do fútbol e a min non me gusta a súa figura, porque, bueno, especialmente para clubes como Celta, pero eu entendo que, bueno, pois quizás o ano pasado foi un pouco tamén a venta de Larsen, pois, home, que ao final esos cartos non sei, pagaron o finiquito de Benítez ou tal, pero bueno, que eu creo que foi unha venta que ao final que foron 29 millóns, 30 millóns.
Pois eu creo que foi un pouco, bueno, pois vai un pouco por favores e tal. Eu empaqueto a Larsen a Premier que non necesitas pasta e métome aquí un pouco no clube e tal, non sei. Son tramas moi raras ali. Pero a venta de Fer López, sí, 8 partidos, máis de 20 millóns, é unha locura. Sí. Pero dá pena, dá Pero pena. descapitalizamos o equipo deportivamente. Dá pena ter que vender A ver, cantidad. cabe decir que sale Marián dicindo que este ano por fin non había que andar con ventas nin con cousas graves. Que o tema era pero que si te quedas con Fer López xa tes medio solucionado arriba todo, casi. O sea, tú date conta que era un xogador moi diferencial. Entón, cal é o tema? Bueno, unha vez que o vendes, sí que despois, claro, como non vas a invertir en Brian Zaragoza alguén importante? Pois claro, que a min por eso está ben feito, pero é o tema de que eu aí sí que ao Celta non lle vexo tanta culpa, ou polo menos a directiva é iso, pero bueno. A ver, evidentemente, deportivamente, todos yo creo que los coincidimos aquí que Fer López le hacía falta algún año más para sentarse realmente y ver quién es exactamente Fer López, porque estábamos empezando a verlo, pero no llegamos a conocer realmente al Fer López, digamos, al 100%. Entonces, partiendo de ahí, evidentemente, mi pena es la misma que la vuestra. Yo contaba con él para este año, estaba muy ilusionado. Dicho lo cual, por un jugador que se está haciendo, nos dan este dinero, para mí la venta es buena, económicamente es muy buena. Ahora, vamos a ver cómo progresa en la Premier, pero evidentemente económicamente es una muy buena venta, pero claro, eso me da ahora pena. No nos importa, Fer. Ahora que como evolucione no nos importa en absoluto, o sea, pero claro. A mí me da igual que lle vaya ben, que mal, que regular, me da exactamente igual. Sí, pero no, claro, o sea, la pena la tengo porque estaba apuntando cosas muy, muy buenas, pero ahora, la venta me parece bestial, o sea, increíble, o sea, yo no contaba con que ningún equipo, y menos de la Premier, pudiese hacer una apuesta con semejante riesgo, una apuesta con mucho riesgo, vale, que aquí el dinero lo tienen mucho más, digamos, más dinero que aquí, pero aún así me sigue pareciendo una apuesta bestial por un jugador que se está haciendo todavía, ¿no? Como decía Jorge, o Newcastle, coméntase que pode chegar a ofrecer 70 millóns por Larsen. Unha auténtica locura. Coméntase, veremos. Sí, bueno, depende de se ficha Isaac o Liverpool, pero claro. Se ao final Isaac marcha nestes 15 días, que todo apunta que será o máis probable, eu que o Newcastle vai no pagar, porque o precisa tamén. Claro. Bueno, ¿qué? ¿Hablamos del partido del domingo o no? Eu vou ter que deixar e pasar que pase Antón, porque xa non quero discutir máis con vos. Decía antes de que era Jorge, outro Jorge, non é Jorge, perdón, que Toni Otero. Toni Otero, claro que sí, exactamente. Que é o que traballa para Méndez. A mí xa me extrañaba, pero traballa para él é como se fose Jorge Méndez. Jorge Otero é outro. Sí. Antonio, déjanos tu pincelada para el domingo antes de irte. Mi pincelada para el domingo? Que pincelada imos facer? Imos a toparnos un equipo que non nos vai deixar xogar. Un equipo que sempre xoga exactamente igual. O clásico Xetafe. Di, Jorge, di? O clásico Xetafe, que non Claro. Entón, estamos comezando a tempada. O comeza a tempada ese día. Que pincelada podo deixar? Pois que o moito mellora a situación os xogadores en ataque, o sin Pablo Durán, que non sei se xogará ou non. Estamos vendo, imos ver un partido que pode rematar en impotencia, porque este Xetafe empeza a non deixar xogar. O Celta que intenta xogar, que intenta mover, que intenta facer as cousas de outra maneira, a min dame moitísimo medo, sinceramente. Sinceramente, dame moitísimo medo. Prefería outro equipo, pero o Xetafe é un equipo desquiciado. Ademais, desquiciado e que desquicia os demais, non? Entón, o Celta tan pureta que quere xogar dunha maneira tan bonita e tan aberta e tan... dame un pouco de medo. Pero bueno... Temos sorte que Borja, eu creo que é un perfil que vai nos vir ben para o partido. Pero non sei se xogará, Non sei se xogará, pero aparte non estará físicamente moi alá tampouco. Brian Zaragoza tampouco está físicamente moi alá. Entón, bueno, a mí dame un pouco de medo, non? Pero bueno, é así a cousa. Vese un partido difícil, Fernando. Supoño que ti tamén o verás difícil. Sí, tamén aí imos ver tamén un pouco a posibilidades dos xogadores que elixa
Claudio, porque realmente non vai ser doado. Entón, bueno... También te digo una cosa, Antonio. Yo prefiero tenerlo en la jornada 1 a tenerlo en la última jornada. Yo el año pasado, cuando teníamos que jugarnos Europa en Getafe, tenía mucho más miedo que ahora. Es decir, ahora en la jornada 1 estamos construyendo. Mi miedo era poder ganar allí, aunque ellos no se jugaban nada, contra semejante equipo. No, o sea, eso ese está era claro, mi miedo. Fer. Pero entre ser o primeiro partido e o último hai partidos intermedios, quero decir, sí, claro. que tampouco cosa. O que quero dicir é que é un equipo moi feito, un equipo que sempre xoga igual, un equipo que fai todo menos fútbol, e a mí é un equipo que non me gusta, que me gustaría que baixase a segunda división para librarnos del, porque é moi... sí, para min é como unha dor, sinceramente, é como unha dor. Entón, bueno, vai ser un partido de moita loita, vai ser un partido pouco vistoso, e haberá que aguantar ata se ven os machos e a ver que podemos, con onde se lle pode facer dano, pero a mí un equipo que non necesita facer demasiadas fichaxes, porque sempre xoga igual, mantén máis ou menos os que ten e non sei, dame medo, pero bueno, hai que gañar. Yo creo que la clave es la paciencia, ¿no? El año pasado... Claro, moita paciencia, claro. Junto con el Getafe... Sí, me acuerdo que el Español, por ejemplo, planteó un partido a la defensiva a ultranza aquí en Balaídos y el Celta no tuvo la paciencia, se descolocó y en dos contragolpes o en un contragolpe se llevaron el partido. Entonces, hay que tener la paciencia, claro, la paciencia suficiente para no desajustarte tú. O sea, el Getafe que haga lo que quiera. Y para no desesperarte, para non desesperarte. Claro. Chega moi mal o Getafe, chega moi mal ao primeiro partido. Poucos inscritos. 12 inscritos nada máis. Perde o mellor central que tiñan, que era Alderete. Estaba iso mínimo. Alderete, sí, foise, sí. Uche, que é o xogador de revelación. Uche está máis pensando se queda ou se va, tal. Eu creo que é un bon momento para enfrentarse ao Getafe. Pois oxalá, porque ao mí o Getafe dame medo en ese sentido, que se llevan o lle falta non sei que, pero lo saca, boñen a outro e este tipo fai... A ver, son soldados. Tamén vais al Alderete, pero é que fichan a Afkar, que fixo unha temporada bastante boa no Alavés, o sea, quero dicir, non... Por eso digo que non son tal. Vai ser un equipo que o primeiro partido, bueno, ben viste o ano pasado, que xogando sin dianteiro e non me acordo cantos puntos fixo e todo iso. O Getafe, entonces. Por eso. Sí, bueno, demasiados puntos para lo que propone, pero bueno. Non hai que andar, o sea, decir, Bordalás hai que ter ollo sempre. Exactamente, a mí sempre me dá medo, se cambiasen de adestrador daríame menos medo, pero con ese individuo ten tomada a medida, os xogadores saben o que teñen que facer, o que queren facer, e, bueno, fútbol moi pouquiño, aínda que ás veces quera reivindicar que non xogan tan mal, pero efectivamente. Bueno, 1-0 para o Celta neste primeiro partido, con todo o meu agarimo, e a Antón que pase porque... E quen marca, Antonio? Quen marca? Quen marca, que non sei quen vai xogar, pero... Bueno, hombre, pero uno fijo. Pues vai marcar... Sí. Pues non sei, confío en que sea Suelberg. Venga, ojalá. Vale, bueno, pues ojalá. Nada, encantado, verémonos a volta deste partido e a la Celta. Unha aperta, Antonio. A la Celta, chao, vale. Antonio. A todos. Chao. Antonio, cuídate. Bueno, a ver, dale, Jorge, ¿tú cómo lo ves? Pues lo veo pouco igual. Eu vexo que imos ter que, bueno, que sufrir, como sempre, que non perder a cabeza, nen os nervios. Penso que o mellor, como te dixes, eu prefiro o Xetafe na primeira xornada, sí, claro, que non na 10, na 12, onde xa teñas dúbidas, non sei, xa hai queixas, tal. Penso que o mellor primeiro partido que pode ter para quitarnos de diante, porque realmente un rival non vai plantexar nada. Bueno, verse eu penso que con paciencia e con certa boa forma física o mellor podemos incluso ter un bo resultado, no? Tipo un 2-0 incluso. Eu penso que se pode dar tamén polo que dicíades de que o Xetafe chega en non moi boas condicións. Penso que chegamos nós mellor que eles. Estamos na casa, a xente quere comezar neste ano e tal, e pode o mellor podemos ter sorte, non? Pero penso que as claves son isas. Eu tampouco sei moi ben que tipo de 11 vai plantexar Claudio e os tipos de cambios que pode facer, pero se non perdemos a cabeza, penso que o resultado pode ser bo, e comezar con 3 puntos na nova tempada sempre interesante. Yo creo que ni Claudio sabe a quién va a poner. No,
Sempre bromeamos con iso, penso que esta vez é moi certo. Penso que ata o día, antes do mesmo día, non vai ter claro que 11 vai colocar. Antón, bienvenido de nuevo. Sí, aquí estou de volta. Bueno, pois xa que Antonio saeu, pois eu estaba aí por detrás pois poñendo os comentarios dirixindo a cousa dende a parte máis técnica, pero a min parece un partido, eu estou de acordo co que dicides, este partido é importante dende o punto de vista de que xoga o Celta contra un Xetafe na primeira xornada, sacar de enriba a un rival como ese que é bastante impredecible, ¿no? En moitos casos, pois creo que é unha boa proba para ser o primeiro partido. O equipo, pois evidentemente non está rodado, como non está tampouco o Xetafe, entón calquera cousa pode pasar, é o que ocorre nestas primeiras xornadas de Liga. Por iso, ás veces, dice que é mellor xogar contra o Madrid ou o Barça nestas primeiras xornadas, porque, bueno, como non están rodados aínda, pois podería ser posible que se sacase un bo resultado. Bueno, Antonio é bastante positivo, bastante optimista, tendo en conta como xeralmente facías porras no pasado, non? Penso que iso ten moito que ver con Claudio Giraldez, que gañou realmente pois o corazón e o sentimento de Antonio, do mesmo xeito que o fixo con todos os celtistas. Eu penso que unha tempada como esta, na que o Celta vai xogar 3 competicións, volta a Europa despois de moitos anos, pois tendo a Giraldez de algún xeito dende un punto de vista anímico, penso que é algo moi importante para esta tempada, non? Entón, niso estou totalmente de acordo con Antonio e penso que é unha das mellores cousas voltar a Europa cun equipo deste estilo, cun adestrador deste estilo. A cuestión é, temos ou non temos plantel dabondo? Eu penso que nestes intres non exactamente. Pero, bueno, o mercado non rematou aínda. A min preocúpame, sobre todo, a portería. Bueno, esta é unha boa proba de fogo, non? Este primeiro partido, e calquera cousa podería ocorrer, non? Quero dicir rapidamente, para lembrarvos a vos e tamén a toda a audiencia, que continuamos coas avaliacións do MVP, 5 puntos pro mellor do partido, 3 puntos pro segundo mellor e 1 punto pro terceiro mellor. Isto continuará así despois de cada encontro. Pero para a porra hai un cambio de regulamento, porque antes simplemente dábamos puntos por acertar o resultado e por acertar os goleadores. Pero agora vai ser diferente. Para que haxa máis puntos, para que haxa máis competición, pois estiven a pensar durante o verán, xa que dixen que tiven bastantes vacacións este verán, aínda que estive con moito traballo de outras cousas, pero pensei que sería interesante dar 1 punto por acertar a quiniela, ou un X2, non? Mesmo se non se acerta o resultado, non? Se, por exemplo, Antonio di que o Celta gaña 1-0, pero o Celta gaña 2-1, pois levaría 1 punto por iso, pero non polo resultado. Pero se acerta o resultado, 2 puntos extra. Dese xeito, habería 3 por acertar o resultado e a quiniela. Porque, evidentemente, acertando o resultado, acertase a quiniela. E despois 1 punto extra por cada goleador. Así que, bueno, podería, mesmo Antonio, neste caso, gañar 4 puntos, porque se acerta o resultado, máis evidentemente a quiniela serían 3, máis o goleador do Celta, pois serían 4. Isto penso que dará máis competición a porra e simplemente quería introducir iso. E xa non falo máis do partido, facede o vos e despois rematamos cunha pregunta final que teño aquí pensada para rematar esta previa, esta primeira emisión en directo do Bar Celeste. Moitas grazas a todos e a todas por estar aí e, por suposto, a todos os convidados por respostar a chamada unha tempada máis. Bueno, yo lo que dije antes, hay que tener paciencia con este equipo. El año pasado creo que sirvió a Claudio y yo creo al resto de la plantilla, que prácticamente es la misma,
para saber lo que pasa con estos equipos que a veces no te dejan jugar, se cierran atrás, etcétera. Nos hemos dado bofetadas por no saber ser pacientes. Entonces, esa es yo creo que es la clave. Y hacer el juego del Celta hasta donde le permita el Getafe. Lo que dije antes de un punto más en la presión me parece muy importante. Y contra esos equipos más todavía. Yo creo que contra el Wolves se vio un punto de intensidad que yo no había visto antes. En jugadores como, por ejemplo, Ilais Moriba, para mí fue el mejor. Dio un paso adelante. Creo que es un poco la clave en este primer partido. Luego habrá posibilidades de jugar con equipos que te dejan más espacio, ¿no? Pero para mí la clave es eso, paciencia y ser fieles a nuestro estilo con la versión mejorada que el otro día vi en Inglaterra, ¿no? Yo voy a poner un 2-1, luego ya te diré si quieres los goleadores, Antón. Moi ben, pois Fernando di 2-1, Antonio dixo 1-0, e non sei que se dixo goleador, sí que o dixo, non? Williot, sí. Williot, moi ben, perfecto. Eu vou dicir, podemos repetir, pero non vou repetir, vou dicir 2-0 pro Celta neste partido, 2-0, goles de Borja e de Aspas. Te doy entonces mis goleadores. Vamos a poner aquí a Fran Beltrán, mi querido Fran, y a Yago Aspas. Entón golazo, porque Fran Beltrán non sabe marcar máis que... Solo marca desde lejos, sí. Chicharros aí a tope. Sí. Eu dixen tamén 2-0 antes, pero non dixen goleadores. Sí, dixen 2-0, pero podemos colocar a Iglesias e a Williot. Borja e Williot, moi ben. Non hai problema por repetir o resultado, porque, claro, con 6 ou 7 copiados, pois sería difícil non repetir. Máis resultados ou comentarios sobre o partido. Eu he de dicir, antes que nada, que, bueno, Bordalás, verdade que sabe sacar petróleo dunha plantilla con recursos moi limitados, xa o fixo en Valencia, xa o fixo en Getafe, pero, bueno, que estaba en quitarse de enriba este partido xa, chegan baixo mínimos. Creo que foi na xornada 1 do ano pasado cando fixo o experimento con Uche e lle saiu ben, creo que rascou un empate con gol del, non recordo moi ben. Bueno, aquí les ganamos 1-0. Sí, no, digo na súa competición propia, xornada 1. Eu creo que gañamos ambos partidos, non? Sí, 1-0 e 1-2. Sí. Creo que tiñan unha vermella. Eu confío na vitoria, ia dicir un 2-0, pero para non ser moi reiterativo, vou dicir 3-0. Peña. E iso, ledo de que nos quitemos de enriba a este partido, que sempre un dor de molas. Vou dicir, veña, para non repetires moito, tamén Aspas e Likes, que creo que vai ver Porta con máis facilidade este ano co pasado. Se lleve, como dicías ti, creo, Fer, cun punto físico máis por enriba do resto do equipo. Tamén Durán ou Javi Rueda tamén lles vi moi ben nese aspecto. Tercer gol, veña, Mingueza. Y eso que Ilais el año pasado tuvo mala suerte, debería haber acabado con más goles, pero tuvo mala suerte con determinadas jugadas. Sí, no, faltaba esa clarividencia tamén aí en 3/4, penso eu. Sí, pero cuando lo intentaba, iban al palo, iba a haber un rebote, o sea, mereció más goles. Ilais sí que foi un deses xogadores que foi de menos a máis durante a tempada pasada e agora semella que esta tempada pode pois continuar esa progresión que é o que todos agardamos, non? Sí. Ese punto físico de máis que tivemos no outro día nos Wolves tamén faltounos un chisquiño máis de acerto, ¿no? Que sempre nos pasaba. Tivemos máis ocasións e penso que temos que xogar con esas dúas ideas, ¿no? O tema da presión física, que evidentemente moito mellor do que tiñamos o ano pasado, penso eu, e se conseguimos ter un chisquiño máis de acerto, o sea, se todo o que o Celta é capaz de xerar, que é bastante, se generas 4 o 5 e podes meter 2, sería un salto de calidad. La toma de decisiones. Hubo alguna jugada que por decidir mal, el otro día no sé qué canterano fue, que llegó a la frontal del área y tenía varias opciones de pase y al final la tiró mal. Foron dúas xugadas, ademais do gol, que era un partido que podía ter rematado 0-3 perfectamente. Foron eso, tomas de decisións precipitadas ou erradas neses últimos. Bueno, pois eu
penso Mario, teño que dicir que xa Martín dixo un deses típicos resultados de Mario, de 3-0, 5-4, tal. 8-0. Tal A cual, ver que tal cual. pensas ti. Tal cual. Eu creo que vai ser un partido do máis cerrado. O sea, quer decir, o ano pasado na primeira xornada sacaron unha victoria en San Mamés ao Bilbao. Non, un empate, perdón. Un empate contra o Bilbao. É un equipo que vai competir e que precisamente destos equipos que se nos dá mal. O sea, quer decir, normalmente, porque non acabamos de xogar estar cómodos. Pero creo que vamos a ganar. Creo que vamos a ganar 1-0 gol de Javi Rodríguez. Creo que van ser claves as incorporacións desde atrás dos xogadores porque eles van a ter ali un Fortín metido ali atrás e non creo que arrisque moito Bordalás. Pues 1-0 para Mario, que está de acordo con Antonio, diferente goleador. Non sei se Joaquín dixo xa o resultado ou non. Sí, non, vou decirlo agora. Eu creo que estaba pensando as chaves do partido. Creo que na faceta defensiva vai ser esencial defender ben o balón parado, porque vamos, por aí podemos sufrir. Teñen moitos xogadores físicos, moitos xogadores que van ben por ali, unha segunda xogada ou así. Eso temos que melloralo e por ali pode máis unha debilidade que poden explotar. Bueno, eu creo que un equipo cerrado, sen moito espacio, o xogador que a mí me gustaría, que na miña cabeza coido que pode ser moi importante, pois é o meu representado, Brian Zaragoza. Brian Zaragoza, se miramos as estadísticas, non é un xogador de moita produción, non ten moito gol, non ten moita asistencia ata agora na súa carreira profesional, pero é un xogador cunha técnica e un regate superdotados. É un perfil que facía falta neste equipo, un perfil moi interesante e creo que pode xerar moito caos. No momento que se ten un partido bo e regatea a súa marca dúas ou tres veces, vanlle dar espacio e con ese espacio pode sacar un centro, pode xerar. Creo que pode ser a clave para romper unhas defensas un bo regateador como, bueno, temos bons regateadores, Suedber é un bo regateador, o propio Aspas, pero creo que un perfil máis rápido como Brian, aínda que sen espazos é máis complicado, creo que é un xogador capaz de xerarse as ventaxas prácticamente en estático. Y hay una cosa de Brian que me gustó mucho el otro día, es verdad que, bueno, hemos visto pocos chispazos de él, ¿no? Solamente en el último partido. Y hay una cosa que es la claridad que tiene antes de recibir el balón, ya sabe a dónde tiene que pasarlo. El otro día hizo un pase casi sin parar el balón a un delantero, un pase en este caso, bueno, un pase así aéreo, que me pareció de una velocidad de ver el juego antes de que pase, me pareció bestial. Dije, ya este es un detalle de lo que es este hombre, o sea, la velocidad en su cabeza, o sea, es mucho más alta de lo que pasa en realidad. O sea, eso me parece muy bueno. Sí. O sea, hay que verlo más, pero son detalles que dices, ojo, con lo que ve que no ve nadie, ¿eh? O sea, ve pases que no... con respecto a Alfon, eu creo que ganamos moito porque Alfon era un gran regateador, pero era un xogador máis específico de ter ali arriba e regatear ali arriba, non era un xogador tampouco con esa capacidade de facer X metros que Brian si ten esa velocidade de facer metros como pode facer Williot, pero tamén ten a capacidade de encarar e de romper e tamén a capacidade de pase e de gol. O sea, quer decir, tampouco é que marque moitos gols, como decía aquí Joaquín, pero vamos, eu penso que vai ser a clave para que eu penso que este ano Borja e Iago van a estar mellores en números seguramente porque vai romper polo outro lado todo, seguramente. Sí. Esperemos. Eu creo que vamos a ver a mellor versión de Brian, posiblemente sexa contra... Eu tamén o digo. Eu que son moi os poucos partidos que vin de Brian a maioría foron contra os típicos partidazos que fixo contra o Barça, que foi un par de anos seguidos, que foi un espectáculo, vamos, marcou un par de golazos ali que... Pero, entón, contra equipos que deixan espazos é un xogador letal, pero claro, vamos a ver que tal é capaz de subir o nivel e aportar, como eu confío que pode, nun partido pechado como deste fin de semana. Y yo recuerdo... Dale, Joaquín. No, a miña porra eu creo que o Celta vai gañar. Penso que, por suposto, partido difícil. Getafe é un equipo competidor, pero creo que, penso de forma obxectiva dentro de que son aficionado do Celta, que estamos un escalón por enrima do... Sí, que penso que estamos, bueno...
Podemos falar outro día, pero creo que temos, bueno, estaremos aí do 7º, 8º, 9º mellor equipo da Liga, na miña opinión, e o Getafe está un pelín por debaixo. Así que eu confío en gañar, confío un partido pechado, non moitos goles, pero bueno, creo que vai ser un 2-1. 2-1 pro Celta. Bueno, Non hai ninguén que pense que o Celta empata ou perde, así que hai moito optimismo de cara a este partido. Que marca? Zaragoza ou non? No, Brian, tenemos que esperar un pouco. Gol de Jutgla, Ferran, e un gol de Aspas, veña. Aspas. Bueno, hablando de optimismo, me hizo gracia el comentario que apareció antes, no sé de qué aficionado, que decía que la clave es meter un gol tempranero. Igual no se acuerda de que a Claudio le gusta remontar. Entonces, bueno, vamos a ver qué pasa. Vamos a ver qué pasa. Tempranero do rival. Pero claro, non di quen ten que marcar ese gol tempraneiro, non di o Celta ten que marcar, di hai que marcar, pois non sei se será o Celta ou o Getafe, pero mellor o Celta, mellor o Celta, iso sen dúbida. Sí. Bueno, estamos xa 1 hora e 34 minutos de emisión e para rematar, gustaríame facervos unha pregunta rápida final de un pouco de prediccións, pero non de prediccións así só deste partido. Por certo, que quen queira deixar a porra que a deixe debaixo do vídeo na parte adicada aos comentarios e así o computaremos. Cal é o xogador para vos que máis interese vos desperta entre os que o Celta ten en plantel nestes momentos, xa sexa un xogador que estaba antes ou algunha das novas incorporacións, e a verdadeira pregunta final, ademais diso, é cal pensades obxectivamente, como diría Joaquín, que é o obxectivo deste Celta 2025-2026. Se tedes un obxectivo en mente co que estaríades pois satisfeitos. Non digo gañar a Europa League, non digo gañar a Liga ou a Copa ou algo así, pero o que para vos, dende un punto de vista racional, para vos sería un obxectivo que ten o Celta esta tempada europea. Eu, se podo comenzar, a primeira pregunta vou a dividir en dúas categorías. Primeiro, xogador en xeral, diría que Brian Zaragoza, claramente a fichaxe que está chamada a ser diferencial, un xogador de nivel top, xa o demostrou en Granada, xa o demostrou o ano pasado en Osasuna, mesmo con lesións mediante. Creo que vai dar moitas alegrías á afección. E despois, pola vertente dos canteiráns, bueno, non tan canteirán, pero provente do Fortuna, diría Miguel Román. Pareceme un chaval con moitísimas actitudes, xa llas vira no Pontevedra, creo que vai lle dar moito equipo. Creo, non me extrañaría xa que xogase titular este mesmo domingo. Penso mesmo de Javi Rueda. O segundo, creo que non podemos conformarnos con ser mera comparsa na Europa League e que xa que levamos tanto tempo sen competir en Europa, o objetivo ten que ser facer un moi bo papel, mínimo uns cuartos encantaríame, e mesmo pola Copa. Creo que hai equipo e que o ecosistema de Claudio de utilizar tantos xogadores e repartir tan ben os minutos, temos que chegar ben ao final de tempada. Bueno. Sí, eu estou de acordo tamén. Penso que se falamos un pouco dos nomes, ¿no? que nesta pretempada pues, destacaron un pouco e temos na cabeza de parte da xente nova, eu estou de acordo, ¿no? que Miguel Román e Javi Rueda, eu tamén engadiría, ¿no? Nestes tres nomes propios do verán a El Abdelawi. Penso que foron tres que han convencido, sobre todo convenceron a Claudio, ¿no? No sistema, e penso que poden ser xogadores importantes, ¿no? E dos fichaxes, digamos, de máis calidade, pois sí, estou de acordo, ¿no? Que a pesar de que todos desexamos, ¿no? Que xente como Jutgla, pois tamén despunte, sexa un fixaje efectivo, penso que todos temos na cabeza que quen está chamado a marcar as diferencias nos partidos ten que ser Brian Zaragoza, eso está claro, ¿no? E logo eu encadería un pouco esta cousa de xogadores que xa estaban, que coñecemos que teñen que despuntar, ¿no? Eu penso que hai dúas figuras que penso que este ano teñen que despuntar sí ou sí.
Una é Moriba, penso que Moriba ten que ser o seu ano en canto a acerto, en canto a que o centro do campo sexa seu, que teña máis confianza dun cara ao gol, sobre todo, e Williot. Penso que Williot pode ter un mellor ano. En canto aos resultados, tamén penso o que dicíades, ¿no? da competición europea. Penso que non sería unha boa idea conformarse con, bueno, temos garantidos, non sei, 7 ou 8 partidos, penso que son na primeira fase de grupos, e xa está. Penso que podemos... 8 son, 4 en casa e 4. Sí. Ser un pouco máis ambiciosos, ¿no? E intentar, pues, facer un resultado, sobre todo se conseguimos, tanto agora antes de que remate agosto como no mercado de inverno, reforzar aquilo que temos que reforzar. Se as pezas encaixan, penso que temos plantilla para boas expectativas e para facer un papel importante e un pouco máis que comparsa, como decíades, ¿no? Facer un pouco, pois, polo menos o que se fixo, non xa o que se fixo na última vez, ¿no? De chegar ás semifinais, pero bueno, un bo papel, e dependerá un pouco, pois, da xente que nos toque, os cruces e demais, pero pode ser, pois, algo interesante, ¿no? A Copa xa é outra cousa, depende moitísimo de cousas creo que de cousas máis concretas, de resultados e de como estea o equipo físicamente cando toque xogar, aí depende de moitos máis factores, e non temos un sistema de Copa realmente que permita chegar moi lonxe como non estés o 100%, ¿no? E a Liga, a ver, eu penso que sempre temos esta idea, ¿no? De que para un equipo como Celta o obxectivo fundamental ten que ser a permanencia, pero penso que este ano, coa xente que temos, polo menos estar da metade para arriba, ¿no? Penso que temos xente para non sufrir, que todo dependerá un pouco do como vayan saindo as cousas, non? Pero, evidentemente, non pensamos en milagres tremendos, pero penso que ten que ser unha tempada ostensiblemente mellor que a anterior, con todo o boa que foi, non? E o resultado aí estivo, pero penso que tendo as 3 competicións en riba da mesa, temos que intentar eso, que o objetivo sexa facer un bo papel, polo menos en 2 delas. Claro, o complicado son as tres competicións. Mario. Bueno, pois falando do mellor xogador do plantel deste ano, eu vou dicir que o crack, o MVP, o que vai pasar de 15 goles esta temporada entre todas as competicións vai ser Borja Iglesias. A parte que me vai parecer o xogador que creo que é un xogador que non marca as diferencias solo dentro, senón do campo, senón o tema vestiario, o tema fora do campo, todo o mundo adora, fai que a xente seña máis empática, máis terrenal, o sea, para min Borja representa os meus valores como persoa e, polo tanto, se encima, ademais, viste de celeste, iso, pues genial, pero creo que Borja o ano pasado foi como un pouco de sorpresa volver a toparse co gol e volver a sentirse futbolista. Este ano xogando Europa e tal, eu creo que vai estar motivado, creo que ademais a chegada de Brian vai favorecer moitísimo, e creo sinceramente que Borja vai facer un ano espectacular. Bueno, esta é unha predicción así un pouco a lo loco, un triple, perfecto. E despois, con respecto á Liga, pois coincido bastante con Jorge. O tema para min vai ser que non se pasen apuros, que se quede máis alto posible, sin pasar apuros, e creo que tampouco temos que estar todos os anos aspirando a entrar en Europa, porque sería que teríamos un plantel xa moi consolidado, con moita xente, con unhas fichaxes importantes, e creo que aínda non o temos, creo que aínda nos temos que librar pois, de algún pequeno lastre que temos e ir, pois eso, pouco a pouco, pois algunha fichaxe, algún rapaz formando e tal. Entón, penso que con estar sin pasar apuros da metade para arriba está ben, e creo que vamos a conseguir. Despois, en Copa, deberíamos sempre aspirar todos os anos, porque a nosa ilusión, a nosa debe de tal, intentar ganala sempre, despois a onde se cheque, creo que vamos a pinchar en semifinales, pero bueno, porque vai ser así e tal. O bon vai ser que en Europa naide pide demasiado facer un bon papel e demais, eu creo que vamos a ser o underdog da competición e a vamos ganar. O sea, teño clarísimo. O sea, underdog, este ano ganamos a competición que menos... Porque, quero dicir, é que se nos atraganta a Copa, porque parece que temos aí algo coa Copa,
pero como UEFA xa estivemos aí cerquiña, como hai ilusión, xogamos Europa, eu creo que os xogadores se van a motivar moito, eu creo que vamos a ser o underdog da competición e vamos a ganar. Ainda que a expectativa é esa de facer un bon papel, pois facer un bon papel está ben. Sabedes que eu a tempada pasada fixen a profecía de que a Supercopa de Europa do ano que ven ia ser Liverpool-Celta. A súa competición. Pobre Van Dijk ter que cubrir a Aspas. Fer. Bueno, hay un hecho que pasó este verano, cuando llegó Brian Zaragoza en la presentación, que realmente une las dos cosas que quiero decir, ¿no? Por una parte, creo que Brian Zaragoza puede ser realmente de los mejores jugadores que vaya a tener el Celta, pero es que dijo una cosa que me pareció sorprendente, sobre todo por su falta de vínculos iniciales con el Celta, con Vigo y con la historia de este club, ¿no? Ya más de 100 años, ¿no? de historia. Y es que cuando le preguntaron por el objetivo, con toda naturalidad y tranquilidad, dijo: lo primero es tener cabeza y mantenerse en primera división, si puede ser con holgura mejor. Yo no esperaba semejante declaración de Brian Zaragoza y me pareció espectacular por lo buena, me pareció buenísima esa declaración. O sea, una persona que llega en teoría con la vitola de estrella, de titular, etcétera, que tenemos unas expectativas bestiales, que diga eso en la primera rueda de prensa, a mí me pareció buenísimo para el Celta. O sea, que venga con esa mentalidad. Entonces yo uno esto, o sea, Brian Zaragoza como jugador, que creo que va a ser de lo mejor que veamos, con que para mí el objetivo en primera división tiene que ser permanencia tranquila, ¿no? Como la hemos tenido este año, pues más que sobrada, ¿no? Luego en UEFA, creo que hay que ir sin presión y a por todas, creo que hay que liberarse de cualquier presión. Creo que en Europa, aunque veamos Europa como un continente de nivel europeo, de nivel futbolístico grande, creo que el Celta no tiene que tener miedo a ningún equipo europeo más allá de los más conocidos, porque creo que hay menor nivel en muchos equipos de lo que pensamos, menor de lo que pensamos. Y en Copa ilusionado, como creo que el resto, porque creo que el Celta el año pasado, bueno, se encontró con quien se encontró, en un escenario como el que se encontró, que fue el Bernabéu, y bueno, pues ya pasó lo que todos vimos, con lo cual, con un poquito de suerte con las bolas, que no sean calientes, pues igual llegamos lejos. Joder, manda carallo que ainda doia que nos atracaran a punta de navalla como nos atracaron, Madre mía, ainda me doi a día de hoxe. Atracazo. Pois sí, Oye, totalmente. unha pregunta, quen xoga da Premier na Europa League? Creo que o Crystal caeu, entón ven o Nottingham. No, o Forest, a parte deles non estou seguro. Sí, seguro que o Forest ia entrar por o Crystal por un tema, non sei se... Aston Villa, quizás. Aston Villa. Porque o Forest ficou por debaixo e foi cando non xoga Crystal ocupou esa posición. Sí, supoño que será... Bueno, o tema de Europa, claro, que eu penso moito nos equipos Premier, pero bueno, pode vir un Galatasaray, un Fenerbahce, mandarte para casa rápido, pero bueno. Eu creo que, bueno, respecto ao xogador que máis quero ver, o que máis gañas teño é quizás, bueno, Brian Zaragoza e Jude Glad, por a novidade, creo que son dous xogadores con calidade que poden aportar moito. Eu penso, sinceramente, que se sigue unha progresión como que estamos a ver, ao final da tempada, o mellor xogador no seu posto, non? Digamos, se fixamos un ranking de xogadores, o mellor xogador do Celta respecto ao seu posto pode ser Javi Rodríguez. Pode ser un xogador que ten moito nivel e na posición de central, con saída de balón e con calidad. Bueno, que é un xogador que a mí me parece que ten un nivelazo. O que pido o equipo, pois en Liga, é certo que, vamos, como dixen antes, creo que estamos nun nivel medio alto da táboa, entre o sétimo e o décimo, unha cousa así, pero é que, claro, o ano pasado clasificou o Rayo Vallecano para Europa, o Girona casi descende, hai un grupo aí que é perigoso. A mí gustaríame, pois eso, media táboa para arriba. Dende o décimo para arriba sería unha boa temporada en Liga, tendo en conta, bueno, as exigencias que temos este ano. Copa Europa League, chegar e competir o máximo, non caer as primeiras de cambio ningunha, que non facer o ridículo como fixéramos outros anos contra, bueno, os famosos partidos de Ibiza, do Mirandés e tal, bueno, eso, non facer o ridículo nin en Copa, chegar ás eliminatorias de Europa League
E a partir dali soñar e intentalo, porque, bueno, non temos nada que perder. En Europa League, pois eso, ao final tocache en octavos de final o Aston Villa, é moi complicado, pero bueno, nunca se sabe. Vamos, eu creo que unha tempada de notable ou de 7, 8 sería eso. Non sufrir demasiado en Liga e chegar a rondas avanzadas nas dúas competicións, con rondas avanzadas, quero decir, cuartos de final, octavos, cuartos de final nas dúas competicións. Sería unha boa tempada. Logo demais xa sería de sobresaliente ou de matrícula de honor, pero bueno, pouco a pouco. Pois aí queda tamén o apuntamento de Rubén Lomba, que di que de Alemanha xogan Stuttgart e Freiburg, de Italia a Roma e o Bologna, de Francia o Lyon e o Lille, e Niza, o Nice tamén, e de Portugal o Braga e o Porto. Bueno, pois o Celta terá algúns deses rivais seguro nalgúnha situación. Eu penso que os dous xogadores que máis me ilusionan son, sen dúbida, Borja Iglesias, para min a mellor fichaxe deste mercado de verán, e tamén Moriba por esa progresión da que falaba anteriormente. Son dous xogadores dos que eu agardo moito para este Celta europeo. Tamén me dá a sensación de que pode ser a derradeira tempada de Iago Aspas no Celta, ou, bueno, estamos chegando xa a ese momento, entón sería moi interesante que o Celta en Liga non tivese problemas para permanencia, pero que quedase entre os 10 primeiros. Penso que iso sería un magnífico obxectivo para este Celta. Na Copa, pois, como dicía antes Jorge, é difícil polo formato, hai que estar ao 100% e non sei se o Celta ten nestes intres un plantel para todas as 3 competicións, o que non quere dicir que haxa que tirar a Copa, hai que competir. E despois na Europa League eu agardo pois pasar o que se chama o knockout stage, no? Pasar esa fase de grupos e despois pois facelo o mellor posible nesas eliminatorias directas. Non penso que esa sería unha moi boa tempada, non penso que sexa algo imposible, tampouco penso que sexa pedir, como se adoita dicir, peras al olmo, non? Penso que é algo que se pode facer. Eu realmente estou moi ilusionado con este Celta, en gran parte pois por ver a Borja no equipo, porque trascende o deportivo e trascende o terreo de xogo, e por ver a Claudio Giraldez no banquiño nunha tempada tan importante, facendo certo o que dixo Iago Aspas hai anos, voltaremos, e aí estamos de volta. Non penso que resta máis que darvos as grazas en metade das vacacións para meirán de parte de vós, pois buscar e ter un par de horas para falar connosco no Bar Celeste, pois é unha maravilla. Eu agradezo moitísimo este tempo que dades ao programa e tamén a toda a audiencia. Grazas tamén a todos os celtistas e a todas as celtistas que estiveron no chat polas preguntas, polas matizacións, polos comentarios, sempre enriquecen moito o programa, e nesta 8ª tempada continuaremos con este formato de directos. E, bueno, Martín, que vaya todo o mellor posible por Madrid, a ver se a semana que ven nos vemos de novo cunha vitoria do Celta e os primeiros 3 puntos da tempada. Moitas gracias, Antón, a ti. Nada, polo que sexa non estarei moito pola rúa estas semanas, a ver que me tiro para Galicia de novo, para poder visitar Balaídos. Joa, que xa hai moitas ganas. Envidia sana por todos os que estaréis ali o domingo. E nada, pola miña parte, moi contento coa renovación, espero dar bo rendemento este segundo ano, e unha aperta a todos. Bueno, a min agora quedame unha dúda, o sea, non vas a ir á calle pola calor ou polos fodechinchos? No, os fodechinchos están todos por aí, non? Claro, na Costa de Morte e tal. Claro, está vacío, está baleiro, non? Moito comercio pechado e tal neste barrio, sí. Moitas grazas tamén, Jorge Luis Buena, por estar aí e, bueno, disfruta do resto das túas vacacións antes de que comece o novo curso e agardámoste esta tempada no Bar Celeste de novo.
Gracias a vos, realmente para mí un placer. Penso que eu dentro duns días estarei rematando as miñas vacacións por a zona da Lanzada e penso que por aí sí que vou me atopar eu con máis fodechinchos os que testí seguramente. Pero nada, encantado de estar outra temporada máis aquí, de falar con vos. Penso que, Antón, dixeches unha cousa importante co tema de Borja Iglesias. Eu penso que todos teríamos falado moi distinto de non terse materializado ese fichaxe. Penso que todos estábamos, cando alguén falaba de imos esperar a xaneiro para non gastar nada, penso que todos non era algo bo para o Celta. Precisábamos de Borja Iglesias desde o primeiro día, por todo tamén dixeche desde do intra vestuario e extra vestuario. É unha figura importantísima. Penso que pechar iso era necesario. Prácticamente, claro, ata a derradeira semana antes de empezar a Liga non se fixo. Supoño que, bueno, polos ritmos de intentar pagar o menos posible, pero era unha cousa precisa e necesaria comezar a Liga con Borja Iglesias. E penso que tamén sería moi fermoso que Aspas puidese levantar algún título co Celta antes da súa retirada. Vai ser complexo, pero penso que este ano podería darse. Eu vou empezar da mellor forma posible cunha churrascada familiar no asador Cuesta na Espedrigada antes do partido, que están caídos, con moitos celestes que sempre soen quedar por ali para facer a previa. Este ano, xa que por fin temos un primeiro partido ás 5 da tarde, pois o horario é fantástico para poder xantar, baixar dando un paseo e a ver se podemos estrenarnos cunha victoria na primeira tempada. Pois a disfrutar de churrascada e agardo que tamén de vitoria do Celta, non en Suecia, pero en Galiza está Joaquín. Grazas por estar por aí. Bueno, este ano estarás nos programas non dende Sundsvall, senón dende Lund, no sur de Suecia. Correcto. Vou pouco a pouco volvendo para Vigo. pouco a pouco. Remando para chegar de volta da miña particular odisea. E nada, non? Todo ben por aquí. Moitas grazas pola invitación. Xa botaba de menos o Celta en particular. Este ano teño moitas ganas de fútbol e vai ser un disfrute poder ver o Celta tan creo que vai un momento que vai ser sobredose de Celta todo. Vamos a ter que facer moitos partidos. Vamos a tener que ter plantel de rotacións tamén no bar, de tanto que queremos analizar todos os partidos. Pero bueno, sí, por aquí contento. O domingo vou ao estadio por primeira vez en 3 anos, creo. Así que vai ser un día especial e bueno, moi contento de estar por aquí. Pois desfruta de Balaídos, que eu xa hai anos e anos que non teño oportunidade de pasar por aí a ver un partido en directo. Mario, grazas tamén por estar aquí. Xa sabes que estás convidado sempre que teñas a posibilidade de pasar polo bar Celeste. Moitísimo ánimo, unha vez máis, toda a audiencia está a escribir mensaxes nese sentido. Xa digo que esta previa do bar Celeste está dedicada á lembranza da túa irmá Paula. Nada, moitas grazas, como sempre un placer estar aquí, o sea, un placer compartir con xente tan coherente nos seus razonamentos, aínda que moitas veces non señen como os meus charlando acerca do Celta e todo iso, e nada, eu síntome moi arroupado, dou a verdade que moitísimas grazas a todo o mundo polo agarimo que mostra en cada momento con cada mensaxe. Aquí no chat xalín a moita xente, agradezo moito, estamos moi agradecidos, a verdade, porque é algo duro e a verdade é que nunca pensas que poidas ter tanto apoio ou que a xente seña tan empática e todo e bueno, sempre se pasa mellor con mensaxes positivas, así que moitísimas grazas de corazón a todos e nada, pois aquí seguiremos vindo cando poidamos. Pois agardámoste unha fonda aperta, Mario e Fernando. Oitava tempada xa comeza agora, así que a semana que ven estaremos de volta aquí no bar Celeste, agardo de con vitoria para falar dese partido fronte ao Xetafe. Sí, 8 años desde que se instauró la máquina del bar en el campo, 8 años desde que se instauró el programa del bar Celeste aquí en Internet. Antes de nada, bueno, coincido con Jorge con esa alegría por Borja Iglesias, que yo contaba con él a finales de agosto y la directiva me ha sorprendido con este adelanto. Fue una noticia inesperada para mí en ese momento,
Así que ahí también la verdad es que es algo para ilusionarme todavía más, ¿no? Con ese acelerón en ese fichaje. Y nada, un placer como siempre estar con vosotros aquí. Hoy realmente casi rompemos la pantalla incluso con tu padre, Antón. Tuviste que salir porque te empujaba ahí, te empujaba casi tu padre Joaquín. Y nada, feliz de que estamos como siempre en Spotify también, en YouTube, en Facebook, en iVoox, y si hay alguna plataforma más que nos impulse, pues ahí estaré yo abriendo la puerta. Sí, estamos mesmo nas plataformas que ainda non existen, pero cando existan estaremos aí, sen dúbida. E bueno, para rematar, porque ademais teño que ir recoller a miña filla da escola, damos ese berro celeste para axudar o equipo a gañar os 3 primeiros puntos na casa nun partido no que estaredes algúns de vos. Preparados, eu deixo o balón botando, vos berrades o ala celta coa intensidade que poidades de acordo con onde esteades. Venga, va. Como sempre, o de sempre. ¡Ala! ¡Celta! En Europa.